Entón damos comezo a sesión ordinaria do pleno de 11 do mes de febreiro 2021. Primeiro punto da orde do día, a aprobación da acta da sesión anterior. Bueno, creo que hai dúas e, bueno, hai que se subiron este día ao expediente, pero, bueno, non sei se pensaban comentar. Non, non temos nada que comentar. Temos nada, ni loge. Entón, procedemos á aprobación das dúas. Hai unha de atrasada de novembro e outra do pleno pasado. Entón, bueno, os votos a favor da aprobación, aprobase por unanimidade. Vale. O segundo punto é o recoñecemento o expediente 53/2021, recoñecemento extrajudicial de crédito. Bueno, é o primeiro dos recoñecementos extrajudicial de créditos que tenemos ao pleno. Básicamente se refire a unha listaxe de facturas que corresponden a servizos prestados en 2020 e que por diversos motivos, ou ben porque se presentaron en 2021 ou ben porque non se deron tramitado, non podido ser tramitado o seu pago a 31 de decembro de 2020, bueno, hai que traerlas como ben sabedes ao pleno, non? Por un montante total de 977.569,93 euros. Son facturas, servizos provistos ao Concello e tamén está incluído as asistencias aos órganos colexiados do ano anterior. E pouco máis que dicir. Ten a palabra a portavoz do Partido Popular. Moitas gracias. Pois nós, como noutras ocasións que se trouxeron a aprobación deste pleno facturas que formaban parte dun recoñecemento extrajudicial de créditos, creemos que se estas se corresponden con traballos que efectivamente foron realizados, o que procede é pagarlle aos proveedores. De todos os xeitos, quixéramos facer mención ás observacións que figuran no informe de intervención e pedirlle ao Goberno que as tivera en conta á hora de gestionar a economía municipal. Entre elas, a que fai referencia a gastos que foron realizados no ano 2020 sen contar o crédito necesario no orzamento que non poderían ser aprobadas nesa anualidade, tendo que recurrir para poder ser aprobadas a unha transferencia de crédito a cargo do orzamento deste ano, prorrogado polo do ano anterior, por non ter o Goberno feito o correspondiente ao ano 2021. Nada máis, moitas gracias. E o BNG? Dende o BNG tomámonos moi en serio as nosas responsabilidades e o cuidado das institucións públicas. E é por iso polo que sempre poñemos gran esforzo en analizar as propostas e documentos que se nos presentan. Como non podía ser de outra maneira, non nos imos a opoñer á aprobación das facturas pendentes de pago, pois, como dicimos sempre, se se presta un servizo non pode quedar sen pagar. Agora ben, analizando as relacións de facturas que se nos presentaron, non pudemos evitar quedar sorprendidos ao ver como as facturas do Servizo de Outes Concilia, madrugadores e tardes divertidas, están a nome dun político afín a vostedes. Non é unha cousa menor, pois estánse a pagar 2.900 euros mensuais das arcas públicas do noso Concello e a cada unha suma de 9.800 euros anuais só neste concepto. E digo só neste concepto porque aparecen outras facturas tamén ao seu nome. Fan ademais unha contratación privada sen proceder correctamente, pois presentan o contrato unha vez asinado e non previamente, sabendo dende que comenzaron a gobernar que prestarían este servizo. Se quixeran facer as cousas ben, terían as feito, pois tiveron tempo de sobra. Tamén nos chamou moita atención unha factura, por importe de 935 euros, en concepto de Papá Noel online, co que non podemos evitar sospeitar certa relación. Vostedes mesmos nos dixeron que o traballo consistiu en só 3 días de chamadas. A vostedes parecelles unha cifra aceptable para o que se ofertou? Non se lles ocorreu tan sequera a posibilidade de involucrar algunha asociación do Concello ou buscar algunha alternativa máis económica? A realidade é que vostedes non fan sequera caso do que lles di intervención. Paso a un dos reparos recollidos no seu informe.
O expediente de contrato menor exixe que os gastos sexan aprobados con carácter previo, non ao reconhecimento da obriga, senón á execución do gasto. Esta maneira de proceder representaría unha tramitación incorrecta do expediente de contratación no caso de contrato menor. E isto dio un informe, non o dicimos nós. Que curioso que xusto estean a proceder desta maneira mentras contratan aos seus amiguiños e constatan unha vez máis a súa xestión que semella bastante caciquil. E ollo, non nos estamos a meter en cuestións legais nin na legalidade do asunto, senón en cuestións éticas. O que non pode ser é que se dediquen día sí e día tamén a externalizar servizos para poder despois repartir o diñeiro público entre os seus habitantes. Tan certo é que se reparten o diñeiro entre os seus amigos como que podemos ver unha concentración de compras menores e que só neste REC, que corresponde á segunda metade do 2020, rondan os 2.000 euros nun negocio moi próximo a persoas da súa lista electoral. E que non teñen a máis mínima vergüenza. O goberno de Outes é o goberno de toda a veciñanza do Concello e debe proceder como tal. Ter un mínimo de responsabilidade significa tamén tentar repartir as compras entre todos os negocios locais e non só os da súa casa. Se son capaces de facer isto en minoría, non me quero nin imaginar o que farían se tiveran maioría. Por último, e para rematar, tamén me gustaría destacar o derroche que fixeron en propaganda, chegando a gastar máis de 14.000 euros en só medio ano e, na súa maior parte, en apenas 2 medios tradicionais, sen sequera explorar outras opcións moito máis eficientes e económicas. Máis de 14.000 euros en publicidade, parecenlle isto unha cifra razonable nos momentos nos que estamos a vivir e só na segunda metade do ano. Saben perfectamente, como a nós, que poderían ter o mesmo efecto publicitario ou incluso maior, gastando moito menos, mas aínda así, prefiren gastar o diñeiro da veciñanza porque a vostedes non lles vale. E para rematar, quero deixar cosas ben claras. Dende o BNG seguiremos atentos a este tipo de conductas por parte do goberno local. Boa prova disto é que pedimos o venres da semana pasada acceso a estes contratos e a unha maior información da que ainda non tivemos resposta. Só lles pedimos que teñan algo de responsabilidade, que os cargos que ostentan e un mínimo de decencia. Agardamos que no próximo REC que teñamos que votar non teñamos que lamentar unha vez máis estas cousas. E por todo isto, absterémonos na votación entendendo que se aprobará canda menos por votos do goberno. Ten a palabra o portavoz do Grupo Socialista. Pois neste punto, por enésima vez elevada, decir que, como sempre, o Partido Socialista está de acordo en pagar as facturas atrasadas polos servicios prestados. Sen embargo, teño que volver a dicirlle que o informe da interventora fala outra vez de gastos respecto aos cales se omite a función interventora e que nos remite ao informe da mesma co expediente 110/2021. É, como sempre, por falta de contratos en certas prestacións ou servicios, polo que o Partido Socialista remítese neste caso as mesmas verbas do pleno do mes de novembro do ano 2020 con respecto ao mesmo tema e tomaremos a mesma medida. Nada máis. Moi ben, moitas gracias. E, bueno, simplemente de forma moi breve, e comentar un par de cousas. Efectivamente, o reparo é recorrente, a falla de contratos en moitos servizos está aí, e ten un motivo, a tramitación de contratos e licitacións en particular, os grandes, o que son as partidas máis importantes en licitacións, é un proceso moi arduo, e moitas veces non avanzamos como queríamos. Este algo se leva arrastrando, somos conscientes, e evidentemente entendemos como non podía ser outro xeito o informe da intervención nese sentido. Pero tamén sinalar outra cousa sobre o crédito, a insuficiencia de crédito, que hai un motivo, por lo menos parcial, e que, como ben saben vostedes, deberían saber, nos asinamos un convenio con a Deputación da Coruña para financiar a campaña de turismo en Outes, vale? Que implicaba varias cuestións, entre elas, por certo, a parte da publicidade en distintos medios, financiado con un convenio de Deputación, creo que eran 19.000 euros, non me equivoco. Entón, ese convenio fomos a asinar o 30 de decembro a Coruña, as 2 da tarde, vale? De tal maneira que, evidentemente, o 31 non se traballaba e non puidemos incorporar o crédito como quereríamos dese convenio firmado o 30 de decembro, que
que cubría en boa medida esa insuficiencia de crédito e, dende logo, tamén boa parte dos gastos en publicidade que fixemos en distintos medios. Digo, por aclararlo, que son cartos públicos, entendemos que son cartos ben invertidos. Cartos ben invertidos. A ver, recordo aquí, se non lembro mal, que todos acordamos que había que dar un impulso ao sector turístico e, entre outras cousas, acordamos facer unha campaña de turismo. Bueno, cada un pode facer ou idear como considera oportuno. Nos parecemos ben facer así. En relación a outras consideracións que aquí se fixeron, a verdade é que me parecen bastante desafortunadas, porque nos tratamos sempre de buscar a mellor solución para prestar os servicios para o Concello. Nada máis e nada menos. E o que vostede se refería ao contrato de Concilia, nos temos un contrato para este servicio de madrugadores e de tardes divertidas, onde a oferta gañadora é con moita diferenza a máis económica para o Concello. E a partir de aí, as consideracións que vostede fan deixa de facer de afinidade, bueno, parecenos lamentables, simplemente lamentables. Nós somos un partido local e as afinidades que temos son co povo de Outes. Ustedes son un partido de outro ámbito, terán outras afinidades. Nós temos estas afinidades. Do mesmo xeito que tamén me parece lamentable decir que nos factura xente que son próximos a nosa lista. Por favor, se nós collemos os proveedores, hai poucas empresas en Outes que seguramente non lle facturan o Concello de Outes. Vamos a ver, vamos a ser un pouco serios. Pero bueno, alá ustedes coa oposición que fan. Só le digo que se retratan. Día a día, retrátense perfectamente. Eu non teño máis que dicir. Non sei se ten algo. Non tengo nada que decir. Únicamente dicir que nos xa non é só a cuestión da cantidade, o diñeiro que está gastado en publicidade, que obviamente estamos a favor e queremos que se faga unha boa campaña, non todo o que se chegou tarde mal arrastro, que é o que se acabou facendo, sino non só a cuestión de cantidade, sino a cuestión de en que se investiron ese diñeiro. A maior parte das facturas que están a nome, bueno, o concepto de publicidade van exclusivamente ou prácticamente exclusivamente a dúas empresas cando pensamos que quizáis sería máis eficiente diversificar e chegar a outro tipo de medios quizáis máis actuais, por decirlo de alguma maneira. Obviamente non criticaremos en ningún momento que se faga publicidade, senón como se fai, de que maneira e se é convinte a maneira na que se está facendo. En canto á cuestión de oferta máis económica ou non, mire, vostede acaba de decir que nós nos retratamos, vostedes tamén se retratan cas súas accións, nós simplemente cumplimos con o noso traballo de oposición, fiscalizando e vixiando as accións que fai o goberno ao mesmo tempo que tentamos ser o grupo máis propositivo desta corporación e, como comprenderá, nós, se temos a máis mínima sospeita, estaremos alerta e vixiaremos todo aquilo que fagan. E é o que acabamos de dicir. Oye, nós pedimos o venres da semana pasada acceso aos contratos, acceso ás outras propostas para ofertar este servicio e repítolle, vostedes tiveron, dende que entraron ao goberno, tiñan claro que ese servicio querían prestar. Se o licitaron desa maneira, se o contrataron desa maneira, foi porque quixeron. Entón, cando ustedes tiñan a ben darnos acceso a esos documentos e nós cuidamos seguir cumplindo con a nosa función de oposición responsable, fiscalizando o seu traballo, poderemos, se en algún momento é necesario, dicir outra cousa. Pero de agora, mantémonos alerta, mantémonos atentos ao que vostedes fan e coa cautela que xa dixen, coa sospeita de que poden estar procedendo desta maneira. Ben, non temos que decir, vamos a proceder a votar. Perdón, sempre pasa a mí. No, Vale, procedemos a votar o segundo punto de requisición do sector judicial de crédito. Votos a favor? Abstencións? Apróbase os votos a favor. Non vai negar. O Partido Popular e o Grupo de Compromiso. O Grupo de Goberno é con abstención do Grupo Socialista non vai negar. Ben, seguinte punto. Expediente 997, licencias urbanísticas, /2019, sabes de atrás.
Bueno, do que se trata, como ben saben, se viron o expediente, é da aprobación definitiva do estudo de detalle para unha parcela destinada a tanatorio situada na Rúa Terra Pedrallo, no cruce da Rúa Terra Pedrallo con Curros Enrique, presentado por Tanatorios Pombo Vázquez S.L. Ben, simplemente para presentar a cuestión e para tratar de un pouco clarificar en que consiste, non? A aprobación dun estudio de detalle é un trámite necesario para que posteriormente se poida solicitar, presentar licencia de construcción dese tanatorio, e faise cunha finalidade que basicamente é a seguinte: é adecuar a volumetría, é dicir, o que se pretende construir, en este caso un tanatorio, un equipamento que está así establecido que se pode facer no Peixón, a tipoloxía existente acorde a ordenanza urbanística, que nese caso ali indica que é de uso residencial colectivo. Entón, o estudio de detalle é necesario justamente, por así decirlo, para que entendamos todos, para que o que se vai a facer ali non desentone co resto de, digamos, edificacións que se establecen para esa zona concreta. É un instrumento que evidentemente establece a lei e que o noso Peixón, ademais, evidentemente, que siga a norma existente, pues, non só permite, senón que o noso Peixón establece que se pode desenvolver equipamentos en zonas como as que estamos a falar, e dentro deses equipamentos, bueno, pois temos equipamentos de carácter docente, sociocultural, sanitario, asistencial, dentro dos cales están os tanatorios. O estudio de detalle, para poder ser aprobado definitivamente, pasou unha serie de trámites, no seu momento unha aprobación inicial, neste caso, se non lembro mal, foi na Xunta de Goberno, posteriormente unha exposición ao público, con publicación no boletín oficial, e, de feito, houve unha serie de alegacións, 5 en concreto, que, bueno, están, ademais, recollidas as respostas mesmas na proposta da alcaldía. Por tanto, dende o noso punto de vista, e tal como establece a normativa, e un promotor presenta un estudio de detalle para, en este caso, construir no seu momento, unha vez que se outorga a licencia, un tanatorio, sigue os trámites oportunos, temos todos os informes favorables dos arquitectos e dos informes internos do Concello e, pois, a proposta, evidentemente, da alcaldía ten que ser a da súa aprobación. Isto é o que traemos. E ten a palabra a portavoz do Grupo Popular. Pois nós, con respecto a este asunto, creemos que hai un pouco que decir, sendo os estudos de detalle un instrumento de planeamento que está recollido na legislación urbanística e querendo exercer alguén o dereito a desarrollar un deles nunha zona susceptible de facelo, se os departamentos xurídicos e urbanísticos do Concello consideran e informan que toda a documentación aportada está en orde, é suficiente e ten cabida dentro do Peixón, e as demais normas que son de aplicación, e no caso que nos ocupa, o noso grupo pensa que son precisamente eses criterios técnicos e legais os que deben prevalecer ante calquera outra consideración que se poida ter. Moi ben, gracias. O BNG ten a palabra. Ben, bueno, a verdade, vou repetir unha cousa, señor alcalde, ya que vostede fala moi ben, gracias. E ten vostede unha prosa técnica bastante interesante de escoitar, pero, bueno, eu quero lembrar que aquí non é só unha cuestión técnica, non é só unha cuestión legal, senón que o que se vota neste pleno, aparte de ser unha cuestión técnica, é unha cuestión política. É dicir, podemos justificar moitas cousas, podemos dicir que é a cousa máis legal do mundo, que non digo que non, pero, a final de contas, aquí está decidindo unha obra que pode determinar o futuro dunha área do casco urbano do noso concello. Ao longo destes casi 2 anos de mandato que levan vostedes, chegados a este punto, moitas veces preguntámonos se aprenderon ainda o que é gobernar e o que significa a palabra política, se a todos estes debates han mantido, se o traballo escaso que levan feito e sumamos a paupérrima argumentación que nos deron xa na comisión de decembro, por certo, que ao final houve que retirar o punto da orde do día, polo que pretendían aprobar o estudo de detalle deste tanatorio, entran a dar ganas de chorar.
Lembro por si o precisan, e segundo as súas palabras, e o que acabo de decir, pretenden votar a favor do estudo porque entenden que é legal, e como é legal, non son capaces de imaginar outra postura. Entendín así, non? En base a esta tese brillante, eu fago unha pregunta. Se a aprobación dos parques eólicos dependese dunha votación en pleno, votarían a favor só porque exista unha lei que ampara os intereses das empresas por riba dos vecinos? Eu gostaría de pensar que a resposta sería que non, pero entendo que terá ben contestarme na súa réplica. Señor González, concelleiro de Compromiso e da Corporación, de Compromiso en específico, como goberno deste concello, o seu papel é tomar unha dirección política do mesmo, e adoptar decisións que beneficien e tenten mellorar ao máximo a calidade de vida da veciñanza e non o seu detrimento. Isto tamén implica votar en contra de propostas, por moi legais que poidan ser, cando estas van en contra dos intereses reais da veciñanza. Dende o BNG temos claro que esta corporación, e así convidamos ao resto de grupos a sumarse, debemos rexeitar por completo este estudo de detalle polo seguinte. A ubicación proposta atópase xusto no centro urbano do concello, unha zona recollida no xón para o desenvolvemento urbanístico de Ourense. Esta ubicación atópase demasiado preto da Praza do Bosque, onde se celebran as festas municipais, e sería un auténtico despropósito que en algún momento se pudera chegar a verar un defunto, mentras a menos de 100 metros estamos a botar os bailes. Entendemos que a proposta de crear un aparcadoiro subterráneo é totalmente insuficiente e que a maiores o máis seguro é que se empeoraría a problemática da aparcadoiro habendo moitas persoas que optarían por aparcar fora nunha zona que, especialmente polas mañás, conta con bastante ocupación e que as súas ruas están pendentes dunha organización correcta. O edificio alteraría por completo o uso proxectado para a parcela e a estética da rúa no futuro. E a construción dun tanatorio nunha das dúas zonas de expansión urbanística da serra suporía un tapón para o desenvolvemento da mesma e o asentamento poboacional. Depreciaría moito as propiedades lindeiras e dificultaría moito que en algún momento alguén se pudera tan siquiera plantear construir nas súas inmediacións, pois atoparían quizáis outras máis aceitadas e aí quedaría un burato na organización do concello. Estes motivos, pensamos no BNG, deberán ser máis que suficientes para que hoxe todos os concelleiros e concelleiras desta corporación votáramos en contra, pero que ademais vimos de coñecer como máis de 200 veciños e veciñas asinaron en contra do mesmo e que amosa o rexeitamento e desexo por parte da veciñanza de que isto non vai adiante. Cabe resaltar que estas 200, máis de 200 asinaturas foron recollidas en apenas 5 días polos propietarios lindeiros e en só 2 establecementos do concello. Nos imos votar en contra e instamos a empresa promotora a que busque unha localización alternativa máis aceitada da man do goberno local para cumprir co seu proxecto empresarial e pedimos ao PP, Compromiso e PSDG, por responsabilidade co futuro do noso concello, que voten en contra. Ben, Fernando, vostede. Ten a palabra o pastor do Grupo Socialista. Quero aclarar antes de nada que despois de asesorarme a fondo sobre este expediente con personal xurídico e arquitectos colexiados, que me pode gustar máis ou menos que se faga un tanatorio no centro do pobo. Pero legalmente establecese que no solo urbano estará permitido a edificación de equipamento co estudio de detalle pertinente, como é o caso que nos ocupa. Non quero entrar a valorar, aínda que si o pensei, a situación actual da empresa solicitante con respecto ao concello e con respecto á sentencia de derribo do anterior tanatorio, xa que podía se menobrar o sentido común. Realmente, o Partido Socialista de Outes e o seu representante neste pleno consideramos que non deberíamos ser os políticos os que teñamos que tomar unha decisión neste suposto, xa que como todo presentado pola empresa se asusta á lei, quen son eu, como político, para darle para adiante ou para atrás a algo que se asusta á legalidade. Eu non estou por enriba das leis, nin de quen a representa. He visto todos os informes pertinentes que se asustan á legalidade, realmente só estaríamos debatendo neste pleno se a volumetría da edificación está ou estará
en consoancia coas edificacións presentes ou futuras da zona, pero tampouco vou ser eu que mo diga, xa que repito. A obra legalmente está amparada polos informes emitidos polas estancias pertinentes e por isto este partido, o Partido Socialista de Outes, o que eu represento, vai a absterse, xa que consideramos que non debemos posicionarnos nin a favor nin en contra. Repito, non deberíamos ter na man dos políticos decisións que van máis alá da legalidade. Moitas gracias. Bueno, moi ben. Un pouco máis que engadir, eu creo que aquí xa se dixo todo, non? Estamos diante dun mecanismo que establece a norma e o estudo de detalle, bueno, querámoslo ou non, señor Cabaño, claro, ten que ser aprobado en pleno, así o establece a normativa existente, e eu suscribo que vostede dixo, pode nos gustar máis ou menos, pero nós somos un pexón, o pexón sí que ten un calado máis profundo, e o pexón establece o que se pode facer nun sitio e non en outro, e pois temos a normativa, que a normativa ni é galega. Entón, eu considero que a temos que cumprir. Logo, repito, pode nos gustar máis ou menos. Eu entendo que habrá xente que diga, bueno, pois non nos gusta porque temos aí. Entendo perfectamente. Pode haber outros argumentos, non? Pode haber outros argumentos que digan, bueno, pois é unha zona onde sai equipamentos. E hai varios. Ese é outro argumento. Tamén pode haber outro argumento. É unha zona que non ten cercana unha vía de comunicación, digamos, interurbana, que é un peligro para viandantes. Bueno, pois ese é outro argumento. Entón, pode haber argumentos moi diversos. Por tanto, eu creo que, en calquera caso, o que temos é que hacernos o que marca a normativa, o que marca a lei, e por ese motivo, bueno, pues, nos vamos a, evidentemente, dar para allá. Ten vostede algo que comentar? No, xa dixemos todo o que teníamos que decir. Moi ben. Bueno, O Venera ten algo que dicir, pero... Sí. é unha mágoa, verdade? Escoitar o que acabo de escoitar, e ademais é unha mágoa en particular porque o PP non quera responder aos argumentos que acaba de vivir o Grupo Municipal do BNG. É unha mágoa tamén escoitar o posicionamento do PSD e o xa coñecido posicionamento do Goberno, e ademais, señora Alcalde, usted acaba de esgrimir outros dos argumentos que justamente non xogan a favor da aprobación deste estudo de detalle. É dicir, vostede acaba de recoñecer que ao non estar nunha zona aceitada pode supoñer o perigo para os viandantes. Vostede acaba de recoñecer que xa hai equipamentos nesa zona e que, por tanto, non sería o máis aceitado esa ubicación, pero ainda así, eu non sei que interese teñen vostedes en votar a favor disto, cando que se está votando aquí unha decisión política. Senón, por que outro motivo iba a ter que pronunciarse a corporación deste Concello? Vostede acaba de escoitarlle ao compañero do PSDG dicir que esta é unha decisión que non debía tomar a corporación do Pleno. Pode ser, pero se a ten que tomar a corporación plenaria, nós, como grupos políticos, temos que tomar unha decisión política pensando que é o mellor para o futuro do noso Concello. E se temos un Concello que está perdendo habitantes constantemente, que imos en declive, e que ainda por riba, unha das poucas zonas onde se pode urbanizar no futuro, e poñemos un tapón que nos guste máis ou nos guste menos, a mí personalmente, eu digo sinceramente, a mí personalmente ese sanatorio non me molesta, nin penso como veciño que son, que a mí me vai a molestar, personalmente, pero que a cuestión vai máis alá das cuestións persoais, a cuestión é unha cuestión política. Por qué? Porque pode impedir e impedirá que esa zona se urbanice correctamente nun futuro. E iso é do que estamos a falar. E eu penso que é o que deberíamos atender como grupos políticos, que estamos a tomar unha decisión que afectará indubidablemente ao futuro deste Concello. Entón, a mí o que me gustaría, e é unha, por iso digo que é unha mala, era que se falara realmente destas cuestións. Nós intentámoslo falar tamén anteriormente nas comisións, intentámoslo falar por activa e por pasiva, pero non houve maneira, e tamén é unha mágoa que non se escoita a voz de máis de 200 veciños e veciñas deste Concello que asinaron en tan só 5 días en contra da ubicación deste tanatorio. Que non en contra do tanatorio, nós dende BNG non temos absolutamente nada en contra desta empresa, nin absolutamente nada en contra do tanatorio en sí. A nós o que nos gustaría era que o goberno mediase, como
dirección política deste Concello, para atopar unha ubicación máis idónea, que vostedes acaban de admitir que non é así. Pero bueno, isto queda registrado en acta, como non podía ser de outra maneira, queda grabado para un futuro e o tempo pon as cousas no seu sitio. Nada máis. Moitas gracias. O grupo socialista vai comentar. Iba a dar unha contrarréplica aquí ao BNG, porque non sei se me escoitou, pero realmente nós neste pleno só estaríamos debatendo se a volumetría da edificación está ou estará en consoancia coas edificacións presentes ou futuras da zona. É o único que estamos debatendo. Si o edificio que se vai montar aí non está en consonancia cos do lado, que por certo agora non hai ningún, ou se non estará en consonancia no futuro. No resto non temos voz, nin voz. O voto, Non diálogo. pode argumentar o voto. Eu simplemente, acabo vostedes, perdón. Eu simplemente para rematar, igual eu non me expliquei ben, os argumentos que daba eran justamente non no sentido negativo. É unha zona de equipamentos, este é un equipamento máis. É unha zona onde non hai un vial interurbano, non hai tráfico, o cal é positivo. Que en cada caso, sí que non podo permitirme non dicir unha cousa, non? Porque vostede nos dá leccións, polo menos reproche, unha mágoa que o Partido Popular, que o Grupo de Goberno e que o Partido Socialista vaya por Dios, non pensen como vostede. A min isto recorda máis que el señor que se meteu por dirección equivocada, entrou na autopista por dirección equivocada. Escoitou na radio aquilo de hai un kamikaze na autopista e dixo, non, son todos, non é un. Bueno, pois este é algo parecido, non? Parece que os que estamos, digamos, equivocados somos o 80% dos representantes deste pleno. Bueno, pois o millor non é ese, Bueno, vamos a proceder a votar. Votos a favor da aprobación definitiva dos estudios de detalle. Abstencións. Votos en contra? Bueno, usted votou dos veces. Entendo que o seu voto en contra. Vale. Quedou claro, registrado. Bueno, apróbase por votos a favor do Grupo de Goberno, a abstención do Grupo Socialista e do Grupo Popular e por votos en contra do BNG. Ben. Pasamos ao seguinte punto, que son as mocións. Se non me equivoco. E as mocións que temos son dúas. Unha é a do BNG e outra é do Partido Socialista. Entón, cando queira, a portavoz do BNG. Bueno, a nosa moción raza sobre as movilizacións feministas do 8 de marzo. O Grupo Municipal do BNG presenta a seguinte moción para o seu debate en pleno, polos seguintes motivos. Este 8 de marzo do 2021, as mulleres facemos folga en Galicia porque se algo demostrou esta pandemia do COVID-19 en esta crise sen precedente é a importancia da nosa forza para soster o presente, pero tamén a profunda desigualdade do sistema económico e social que debe ser contestado e transformado a través da movilización e do feminismo. A pandemia fixo visível o papel esencial das mulleres para o sustemento da vida e aqueles traballos esenciais para a nosa sociedade. Estes empregos están ocupados maioritariamente por mulleres e son, ademais, os máis precarios e visibilizados. Moitos deles mesmos sin cobertura legal. As caixeiras, as limpadoras, as traballadoras domésticas, as cuidadoras en diferentes ámbitos, as sanitarias e un longo etcétera. Foron visíveis no comezo desta crise e aparentemente recoñecidas social e institucionalmente. Porén, un ano despois, as súas condicións laborais, económicas e sociais non melloraron, senón ao contrario. Hoxe, estes sectores sofren un maior impacto pola precariedade das súas condicións, a carencia dun sistema público de servicios básicos forte
e falta de medidas por parte da Xunta e do Goberno Central que se poñen de perfil aliñándose cun sistema patriarcal e injusto. A crise do COVID-19 deixou a Galicia con unha destrucción de 21.000 empregos, dos que 15.900 estaban ocupados por mulleres. Así mesmo, a fenda salarial, malia ser ilegal, continúa a superar o 20% e tamén o seu correlato na fenda das pensións, cobrando as pensionistas galegas unha media de 300 euros menos que os homes. Unha situación agravada por esta crise que continuará empeorando de non tomarse medidas contundentes encamiñadas a que a reactivación económica e social non se desenvolva a costa das mulleres. Un camiño o que é imprescindible a dignificación do marco laboral coa derogación total das reformas laborais de 2010 e 2012 e das reformas das pensións de 2011 e 2013. Na Galicia pre-Covid, de hai un ano, o feminismo galego tomaba as rúas baixo o lema "Sen cuidados non hai vida". E a pandemia demostrou que eso é certo. Porén, un ano despois, a situación non mellorou e hoxe son máis as mulleres precarizadas e as que tiveron que asumir de balde traballos de cuidado que deberían estar cobertos polos servicios públicos. A actual crise ten un impacto enorme en sectores amplamente feminizados: cuidados, servicios, comercio, sanidade, alimentación, e foron os sectores protagonizados por as mulleres os que máis riscos asumiron respecto da súa propia saúde pola falta de medidas de prevención. Así mesmo, a violencia contra as mulleres segue presente e hai un enorme retroceso na súa visibilidade, ademais de enormes dificultades para romper coa espiral de violencia derivadas das restriccións sanitarias e das dificultades para acceder aos servicios e ter contacto social. O feminismo galego impulsou no noso país unha resposta social sin precedentes que izou as rúas os 8 de marzo dos anos anteriores, precedidas de históricas movilizacións nacionais en Verín, Lugo, Vigo e Santiago de Compostela. Dende o ano 2017 se fixeron as primeiras convocatorias de apoio á folga internacional emanada de Latinoamérica. Desde neste 2021, por circunstancias sanitarias, as movilizacións serán necesariamente locais ou comarcais e máis reducidas, pero coa mesma fortaleza e coa mesma contundencia. Por estes motivos, desde o Bloque Nacionalista Galego, entendemos que corresponde ás institucións escoitar e recoñecer os debates que o feminismo galego está a colocar na senda social e comprometer os nosos esforzos en corrixir as desigualdades que se agravan na Galicia de 2021. Compre dar unha forte resposta a esta situación. Non podemos permitir que a pandemia sexa a coartada para congelar avances sociais nin para retroceder nos nosos dereitos. Esta crise non a imos pagar as mulleres. Hoxe, as que sostemos o presente, imos a ir ás rúas e facer folga para cambiar o futuro, para construir un futuro de igualdade, de liberdade e feminismo. Por todo o exposto, a este pleno do Concello presentamos os seguintes acordos. Acordar, expresar e recoñecer as convocatorias do feminismo galego autoorganizado que neste 2021 colocan no centro do debate os cuidados e as consecuencias para as mulleres galegas do sistema económico, social e político no que vivimos, agravadas polo impacto da pandemia do COVID-19, que demostrou como a vida non podería sosterse sin cuidados, que se desenvolven en moitas ocasións de forma gratuita ou a través da precarización de moitas mulleres. Expresar o compromiso desta corporación para traballar contribuindo a superar esta situación.
demandar do Goberno Central o aumento dos recursos destinados á inspección laboral e a súa transferencia á comunidade autónoma galega. E da Xunta de Galicia demandar o impulso da creación dun corpo específico de inspección laboral que teña competencia para realizar inspeccións aleatorias para testar a existencia ou non de discriminacións por razón de xénero. E, por último, instar a Xunta de Galicia a asumir as súas competencias en materia de atención á dependencia. Mentres tanto, e en tanto, estas competencias sexan exercidas nunha parte fundamental polos concellos galegos, incrementar nomeadamente o financiamento que achega ao sostenento do servicio de axuda no fogar para cubrir o custe real da prestación do servicio, así como a modificación da actual normativa para que as empresas que vulneren os dereitos laborais e salariais das traballadoras non poidan concorrer aos procesos de licitación. Nada. Moi ben. E ten a palabra, por favor, do Grupo Popular. Gracias. Ben, pois, nós pensamos que, efectivamente, se debe recoñecer a todo o feminismo galego polo seu traballo e impulso a favor da igualdade real, non só nas convocatorias con motivo de datas significativas, senón a súa labor durante todo o ano. Así como recoñecer a labor de todas as traballadoras que dende recursos especializados fan posible a mellora das condicións de vida de toda a sociedade galega en xeral, vendose con motivo desta pandemia a importancia e a necesidade imprescindible da realización destes traballos, que é certo que son, na súa maioría, desempeñados por mulleres e non sempre nas mellores condicións. Apoiamos a petición de máis recursos para a inspección laboral e a súa transferencia á comunidade autónoma galega. Sin embargo, en canto ao corpo específico de inspección laboral, ao que vostedes fan alusión, albergamos certas dúbidas respecto á súa viabilidade ou non contar co amparo da legislación estatal. No que respecta ás competencias en materia de dependencia, están establecidas na Lei 13/2008 de Servicios Sociais de Galicia, sendo o Servicio de Axuda no Fogar un servicio público de titularidade municipal do que a Xunta xa asume unha parte moi importante do seu financiamento. En canto ao incremento dese financiamento por parte da Xunta, dende a Consellería de Política Social, en decembro do ano pasado, acordouse coa Federación coa Federación Galega de Municipios e Provincias, abrir o proceso de revisión do prezo que paga a Xunta aos concellos polo SAT. Nada máis e moitas gracias. Moi ben, ten a palabra, por favor, do Grupo Socialista. Por suposto que a miña opinión persoal e a do meu grupo político, o Partido Socialista, coincide neste punto ao 100%. Non nos cabe dúbida que a día de hoxe non debería quedar ningún tipo de agravio nin de diferencia entre o home e a muller en ningún aspecto da vida, nin no traballo, nin na saúde, nin na diversión. Creemos que todos e todas deberíamos ser tratados iguais. Estamos totalmente de acordo coa súa moción e abogamos dende o Partido Socialista de Outes para que o Goberno Central e tamén o da Xunta de Galicia tomen boa nota e persigan dunha vez por todas estas desigualdades. Por suposto, van ter o noso voto a favor. Moi ben, gracias. Bueno, dende o Grupo de Goberno tamén nos sumamos a esta moción. Efectivamente, creo que todo o que podamos facer pola visibilización das desigualdades existentes aí na materia de xénero pois é pouco. O labor, ademais ensalzar o labor do feminismo galego, do feminismo como momento global, eu creo que é unha cuestión importante, moi importante. Bueno, e non só visibilizar, senón tamén actuar acorde dende o punto de vista normativo, como aquí se indica, pois, para tratar de loitar contra as desigualdades de carácter laboral ou todo o que ten que ver coa axuda no fogar, que son efectivamente labores que fan maioritariamente as mulleres e que compre, digamos,
corregir esta cuestión, non? Ademais, se fai dentro do ámbito galego, mellor ainda, do ámbito máis cercano da Xunta de Galicia, por tanto, todo o que sexa cesión de competencias, pois o vemos con vos ollos. Por tanto, nada máis, vamos a votar a favor. Se ten algo máis que comentar. Eu só, responderé a compañera del PP, non? Creo que nos acordos queda recollido que efectivamente algunhas das transferencias non están feitas aínda, pero sí o que reclamamos é que se faga. Ese é o que reclamamos nos acordos. Do mesmo xeito que sabemos que unha boa parte da axuda no fogar asume a Xunta de Galicia. Nós o que pedimos é un incremento desas axudas para que se podan, teña repercusión tanto a nivel salarial como en volumen de contratación, porque é coñecido por todos, e máis nun concello como o noso, que moitas das mulleres prestan estes servicios sen ningún tipo de contratación. Eso é justamente contra o que nós pretendemos loitar e contra o que nós pretendemos que non siga pasando a día de hoxe nunha sociedade que se entende que debe avanzar, non? En a que, bueno, efectivamente o 8M o día do momento feminista, pero dende logo o traballo ten que ser, efectivamente non se concordo con usted e nós así o facemos, ten que ser todo o ano, desde todos os ámbitos, desde o funcionariado hasta o político, e pasando tamén polo empresarial. Eso é o espírito da nosa moción. Era o único que quería aclarar. Moi ben. Bueno, última puntualización, vale, sí. Bueno. Si nos imos, a pesar do que manifestamos anteriormente, imos apoiar esa moción, incluso con esa dúbida que tiñamos sobre o corpo específico de inspección laboral a que fan vostedes alusión, e máis tamén dicíndolle que o terceiro punto no que piden un maior incremento para o servicio de asistencia no fogar, pois que esa está en mans da Consellería de Política Social e máis da FEGAM, esa se está facendo. Por lo tanto, parece non redundante volver a pedir, pero apoiaremos a súa moción. Moi ben. Ten algo que comentar? Non, procedemos entón a votar. Votos a favor da moción. Apróbase por unanimidade. Pasamos a seguinte moción do CSG-PSOE, un novo modelo eólico integrado. Galicia tuvo un forte desenvolvemento eólico do ano 97 ata o 2008 grazas á existencia do recurso eólico no noso territorio e ao marco regulador que favoreceu a implantación de parques eólicos, unido á forte aposta do goberno do Partido Socialista no Estado polas enerxías renovables. Por cara no goberno da Xunta de Galicia do Partido Popular de Núñez Feijóo chegou a falla de aposta polo sector e dende o ano 2009 ao 2018, ambos incluídos, só foron instalados en Galicia 277 megavatios. Isto supuso unha perda millonaria en inversión e a paralización de novos proxectos empresariais que crearían miles de postos de traballo novos no sector. No ano 2019 volveu a Galicia o crecemento da potencia instalada en parques eólicos con 415 megavatios e 18 parques novos, case o dobre do instalado nos 10 anos anteriores. E rematamos 2020 cuns 4.000 megavatios totais instalados no noso territorio. As previsións para o decenio 2020 e 2030 apuntan a que se construirán uns 4.500 megavatios novos, o que superará máis do dobre da potencia instalada actualmente. O éxito da instalación desa nova potencia eólica foi o resultado dun marco regulatorio moi determinado, sobre todo na declaración de utilidade pública para os proxectos e a afectación dos terreos, que foi determinante nos distintos procesos de expropiación. Pero este marco regulatorio introduciu
desigualdades na negociación e unha falla de transparencia cara aos propietarios, comunidades rurais e concellos. A regulación da Xunta de Galicia contemplaba que os beneficios da eólica deberían ser repartidos a través de plans industriais ou dun plan de fomento da enerxía solar, pero moitos destes operadores carecían de plan industrial e outros non realizaron as achegas para ese fomento da enerxía solar. A Xunta de Galicia contemplou certos beneficios comunitarios de maneira indirecta, pero finalmente non exerceu a súa función fiscalizadora ante os incumprimentos das empresas. De igual maneira, tamén houve incumprimentos no relativo ao impacto ambiental, pois o 50% desa potencia instalada situouse en zonas de rede Natura. En Galiza, o crecemento da instalación de parques eólicos conseguiuse levar a cabo sen a participación cidadá, causando co tempo conflitos sociais e medioambientais, como figura no propio informe da Valedora do Pobo do ano 2020. E polas movilizacións sociais que comenzan a aflorar por todo o noso territorio, en concellos afectados por parques eólicos e liñas de evacuación. Nestes momentos, no que o sector está a experimentar un relanzamento, para o Partido Socialista de Galicia e o PSOE de Outes, é importante non repetir os erros cometidos no pasado, equilibrando a negociación entre as empresas instaladoras e os propietarios nun proceso transparente que sea unha ferramenta máis para loitar contra o despoboamento do noso rural. O marco regulador concede ao promotor a posibilidade de camiñar cara á expropiación coa solicitude de declaración de utilidade pública dos parques, incidindo negativamente sobre os propietarios na negociación sobre as rendas que lle pagan. A Administración Autonómica non fomenta mecanismos de transparencia e información cara aos propietarios, comunidades locais e concellos. As autorizacións de explotación eólica carecen de data de caducidade. A veciñanza, comunidades e concellos non reciben a compensación aceitada pola instalación dos parques no seu territorio. A protección ambiental do territorio é deficiente, coa implantación e repotenciación dos parques en lugares próximos ás vivendas e zonas que deberían estar máis protegidas. O sistema non concede ao mundo rural nin aos seus propietarios de capacidade de decisión sobre a posta en marcha dos parques e non deixou aos asentes rurais capacidade para formar parte da planificación do desenvolvemento eólico e fórmulas para autoxestionar o recurso do vento, que si existen noutros países europeos. Nesta situación, compre traballar entre todos para a elaboración dun novo modelo eólico integral, coa participación de todos os sectores implicados e que poña solución aos problemas expostos. Por todo isto, o Grupo Municipal Socialista do Concello de Outes somete a votación a seguinte moción para ser aprobada. Queremos instar ao Goberno da Xunta de Galicia a elaborar un novo modelo eólico integral contando coa participación de todos os sectores implicados, co obxectivo de democratizar o sistema, comenzando por actualizar o Plan Sectorial Eólico do ano 1997 ao século XXI, e que debe conter as seguintes propostas. No ámbito da planificación, en coordinación co Goberno do Estado, revisar as ADE e reducidas adaptándoas ás directivas comunitarias en materia de protección de aguas e biodiversidade. Propoñer o diseño de figuras específicas para o fomento de parques eólicos comunitarios, reservando unha bolsa de megavatios anuais para a súa posta en marcha.
Estudar a recuperación da figura dos parques eólicos singulares ou outra figura similar de propiedade pública municipal. No ámbito económico, que reporte nos concellos afectados un beneficio nos veciños traducido en termos de rebaixa na factura de consumo de enerxía. Establecer os tipos de gravame nos máximos permitidos para os impostos de xestión municipal vinculados coa actividade eólica que neste concello son temos feito. Introducción de protocolos de intercambio de información cos actores locais para maximizar o impacto económico no territorio afectado. No ámbito da transparencia e participación, establecer un modelo de contrato tipo para favorecer a transparencia e garantías dos propietarios rurais no caso de implantación de parques eólicos singulares. Fomentar desde a Administración Autonómica fórmulas de negociación previa entre promotor e propietario co objetivo de favorecer unha negociación equilibrada. Crear unha base pública de información dos prezos alcanzados nas negociacións entre as partes afectadas na instalación dun parque eólico. Creación dunha oficina de asesoramento técnico, administrativo e medioambiental para os concellos e comunidades afectadas por procesos de desenvolvemento de actividade eólica no seu territorio. No ámbito patrimonial e medioambiental, pedimos reforzar as garantías patrimoniais e medioambientais dos territorios afectados pola instalación dos novos parques eólicos, líneas de evacuación ou a repotenciación dos parques existentes, con especial atención á protección do territorio pertencente á rede Natura e as súas futuras expansións, impedindo, en todo caso, o fraccionamento de parques eólicos que se está a producir na nosa comunidade en vulneración da legislación vigente. Implementar mecanismos de información e asesoramento medioambiental para as comunidades afectadas pola implantación de parques eólicos. E no ámbito urbanístico, non permitir que núcleos de población queden dentro das poligonales dun parque e que as publicacións dos mesmos se topen en zonas donde non existan poblacións. No que afecta ao noso concello, ao propio concello de Outes, por extensión e porque xa creemos que cumpre o cupo de parques ubicados nun só concello, instamos a esta corporación o rexeitamento total a implantación de máis parques eólicos incluídos que se atopan en tramitación, potenciación dos valores ambientais e patrimoniais da zona e a súa catalogación, e aprobar a protección de zonas susceptibles de ampliación da rede Natura. Nada máis. Muy bien. Ten a palabra por favor do Partido Popular. Nós non estamos en contra das energías renovables, sempre que sexan compatibles co resto das actividades sociais e económicas, principalmente as vinculadas ao sector primario e ao forestal, e sempre en consenso coas partes implicadas. Ademais, consideramos tamén que se debe garantir a compatibilidade da produción de enerxía eólica coa protección e sustentabilidade do medio ambiente. E na comisión informativa correspondente a este punto, o Grupo de Goberno apuntou a súa intención de facerlle unha proposta de retirada do punto dos acordos no que se fai referencia ao aceitamento de implantación de parques eólicos no noso concello. Imos esperar a que se pronuncien e avisamos como queda finalmente a moción para facer calquera outra consideración. Moitas gracias. O BNG ten parada. Perdón? Ten o BNG parada. Que ten o BNG parada. Ah! Non se entendía, perdón. Sí. Bueno, nos, tal como que se falou en comisión, se apunta, sí estamos de acordo na gran parte, na casi na totalidade da moción presentada,
pero, bueno, moitos dos puntos a acordar ou presentes nesta moción xa foron acordados en pleno por unha moción presentada previamente polo noso grupo. Que recollera ou se está disposto a modificar o compañeiro do PSOE o feito de que, bueno, no plan actual, non, de execución dos eólicos. Ese era o único punto de modificación, posto que no futuro, bueno, pues falar do futuro un pouco non sei o que vai pasar no futuro. Queremos pensar que, bueno, que o Partido Popular que goberna a Xunta de Galicia se vai a facer unha modificación da lei. Efectivamente non teríamos que estar discutindo aquí, pues igual os señoras do PP lle poden mandar recado, os señores Feijósa que teñen contacto directo. ¿Me mató usted? Sí. Sí, bueno, vamos a ver, nós estamos de acordo con gran parte da moción, bueno, coa primeira parte, non? Coa parte na que se refire evidentemente a instar a Xunta de Galicia a adaptar ou aprobar outro ou actualizar o plan sectorial eólico do 97. É algo que por activa ou por pasiva levamos reclamando en distintos foros, non só aquí, senón tamén en outros foros, os alcaldes da zona, en moitas organizacións, posto que está absolutamente obsoleto, está máis ben ao servicio das empresas que dende logo, das comunidades rurais, non? E, por tanto, moitas das cuestións que vostede apunta estamos completamente de acordo, incluso podría haber alguna máis que se podría incluir e nada que decir a este respecto. O que pasa é que despois vostede fai unha alusión ao Concello de Outes, a situación de enerxía eólica no Concello de Outes, que efectivamente nós outro día dixemos, hai un punto aquí que ao mellor, pois, que eu creo que incluso é contradictorio que vostede di na primeira parte, non? Porque vostede indica, efectivamente, con atino, mas queremos así, que debería ser deixar un espazo para os desenvolvementos comunitarios, como hai en países como Dinamarca, onde propias comunidades de propietarios desenvolven os seus parques eólicos, ou no seu momento aquí tamén houve figura de parques singulares que desenvolvían os concellos, pero depois di, no, pero outros non. O sea, eso pode ser interesante para toda a vida, pero outros non, porque xa temos a moto. Bueno, eu creo que ese punto, a mí gustaríame que, bueno, eu entendo que coa actual legislación non estamos conformes, cos proxectos que derivan da actual legislación, bueno, pues temos esas dúbidas, eses inconvenientes, pero daí a que non haxa máis parques eólicos, sobre todo se se desenvolven nas condicións que vostede mesmo apunta na primeira parte, bueno, entón non sei se está vostede disposto a facer unha emenda, autoemenda ou non. Si se me permite, volvería propusero, cando nese punto, eu, de feito, dixen que debería falalo co grupo socialista, que non son eu solo, entonces no momento non modifiquei nada, e, por suposto, que a miña opinión personal e a do meu grupo tivo ben estudiar o posible cambio dese punto falado e presumimos, porque podemos neste caso, de facer todos os cambios necesarios nas nosas mocións para que haxa unha maioría de acordo entre todos os partidos desta corporación. Seguro que a maioría de nós estamos de acordo en que un monstruo de 200 metros de alto a tan só 500 metros da distancia das casas hoxe son insuficientes. Que arrasar con brañas, manantiais e zonas de humedais porque están sin catalogar tampouco é de recibo. Tamén pensamos que estaremos de acordo que os impactos ambientais reais están sin evaluar, sobre todo por parte das empresas promotoras, que vayan polas casas, pois, falando de expropiación, ainda nos gusta menos. E por todo isto, é porque
no Partido Socialista de Outes non queremos hipotecar de mala maneira o futuro dos nosos veciños, xa que lembren vostedes, todos nós iremos para lá, pero isto ha de quedar aí, por seleccións. Por todo isto propoñemos o cambio do primeiro punto, que está o que nos trae a este debate, propoñemos o cambio engadindo ao final do mesmo o seguinte texto: mentras non haxa un cambio no marco regulador eólico actual. É dicir, que quedaría o rexeitamento total a implantación de máis parques eólicos, incluindo os que se atopan en tramitación, mentras non haxa un cambio no marco regulador eólico actual. Esa é a nosa proposta de cambio para votar a moción. O Partido Popular ten a palabra. No, eu só facer un apunte. Os parques singulares si siguen en vigencia. De feito, hai un proxectado no noso concello. O que pasa que, bueno, por extraños motivos, podíanse tildar, son os que menos saen adiante, cando o noso modo de ver deberían ser os que máis saíran para adiante. Pero, bueno, se ve que priman máis outro tipo de intereses económicos que os públicos, porque ao final un parque singular non é máis que un parque público do pertencente ao concello, non? No noso concello hai un, xusto no que non se está traballando. Con respecto á moción, recollido rectificado ese punto, obviamente, a noso plan eólico actual é a raíz da gran problemática eólica ahora mesmo na nosa comunidade. Obviamente non se pode seguir permitindo que sigan aparecendo, se sigan xerando implantacións de parques eólicos con total atropello ante os intereses das veciñanzas medioambientais e todo o demais. Antón, a nos valeríanos esa modificación. Bueno, sobre os parques singulares, na teoría hai, efectivamente, no plan sectorial contemplado, pero na práctica non se está desenvolvendo por un problema tamén regulatorio, pero bueno, non é cuestión tampouco de entrar agora. Nos, non estamos de acordo co marco actual, é evidente, como non estamos de acordo co marco actual, pois parecenos adecuado incluir se vostede inclúe desa maneira este aspecto, pois estamos a favor desta moción. Entendo que queda o punto mentras non haxa un marco regulatorio Mentras non haxa un cambio no marco regulatorio eólico actual. Vale, por ben. Procedemos a votar con este cambio. A secretaria se tomou nota deste cambio, verdad? Moi ben, votos a favor, votos en contra, abstencións. Vale, apróbase os votos a favor, o grupo de Partido Socialista de negar, un compromiso con a abstención do Partido Popular. Ben, pasamos agora a... Desde a moción de urgencia? Non. Pasamos agora ás preguntas. Quedaron dúas preguntas do pleno anterior, se non estou equivocado, unha do Partido Popular e outra do Partido Socialista. Quere vostede lela? Sí. Bueno, esa pregunta que quedou pendente de contestación do pleno anterior, feita por nós, é a seguinte. Na relación de facturas aprobadas, número F202043, figura unha por valor de 1.512,50 euros que corresponde a unha empresa consultora e ten por concepto asistencia técnica para a tramitación dunha proposta de proxecto no marco da convocatoria 2020
2020, sí, do programa Erasmus Plus, aclarárame vostede no anterior pleno. E as preguntas son en que consisteu esa proposta e cal foi o resultado da mesma. Bueno, a proposta, efectivamente, foi unha proposta presentada ao programa europeo Erasmus Plus e bueno, basicamente consistía nun proxecto onde o Concello vai como coordinador e que mistura aspectos de aprendizaxe digital, por tanto implica a colectivos, digamos, escolares, concretamente, ademais, un dos socios, bueno, participan, mellor dito, tanto o Instituto de aquí de Outes como o Instituto de Noia, e despois tamén implica un apartado de investigación, cuidado do medio mariño, que evidentemente non podemos facer nós que non temos o perfil para iso, senón que fan varias universidades, en caso a Universidade de Santiago, a Universidade de Aveiro. Entón, é un proxecto que de alguma maneira se fundamenta no coñecido xa na iniciativa coñecida como climática, que se leva desenvolvendo xa hai un tempo no ámbito educativo da nosa contorna. E, bueno, o resultado foi positivo, como xa coñecen vostedes, que se viran nos medios de comunicación. Foi tan positivo que foi a proposta mellor valorada de todas que se presentaron a nivel español. E, bueno, pois vamos a desenvolver este proxecto, bueno, temos que ter agora as primeiras reunións, onde nós, por equipo coordinamos, somos como o nexo de interacción de distintas actividades que tamén se ligan ao noso medio mariño, a nosa ría, concretamente, vale? De cuidado a nosa ría. É un proxecto de 251.000 euros que, bueno, que desenvolveremos nos próximos 24 meses. Non sei se ten algo que este máis. Nada. O Partido Socialista tiña que lea eu, se non é por aí. Bueno, pois o Partido Socialista gostaría de saber por que algunhas das obras do POS 2018 se licitaron en xaneiro de 2021 e non antes. Por que tardou o actual goberno un ano e medio en levar adiante este sector? Entón, bueno, creo que hai algúns erros no planteamento da pregunta, porque o POS 2018 onde vai ir, o que non se licitou, senón que se adxudicou en xaneiro de 2021 foi o POS Plus 2019 adicional, vale? Que xa se licitou en 2020, pero resolveuse agora en 2021. Entón, bueno, pois sí que as licitacións non nos gustaría que foran moito máis rápido, pero tamén somos conscientes de que temos un volumen de licitación moi importante. Tuvemos en 2020, xa o dixen aquí, e volvo a dicir, como se o segundo concello na comarca do Barbanza de Muros Noia que máis licitacións tivo no primeiro semestre de 2020, e o 15º a nivel galego, para ser un concello de 6.100 e pico habitantes, e, bueno, pois, iso fai que, como temos tanto volumen de licitación, bueno, pois, haxa certos retrasos, pero pouco a pouco imos licitar. Está? Sí, podo... Sí, brevemente. Sí, moi brevemente. Eu sei que era do post-complementario do 2019, Vale. as obras as que me refería, foron informadas ou feitas os planos correspondientes en decembro do ano 2018, e eu só espero, sí. Perdón. Igual. Só espero que isto lle sirva a vostede para que as obras que vostede mismo decidiu pasar a pos-adicional o mes pasado, non lle pase o mismo, e se liciten 4 anos depois. Bueno, foron aprobadas simplemente un matiz. En decembro de 2018, parte do plan complementario. Lémbrense vostedes que en outubro de 2019 houve que ampliar ese plan porque houve máis cartos, por sorte, de feito, a Rúa da Capela e o paseo de Ponte de Afonso, que está próximo a empezar a obra, meteuse nese momento. Por tanto, ainda tivo que pasar ese tramo. Bueno, non nada máis que dicir. Pasamos ás preguntas do pleno
presentadas, digamos, para o pleno de hoxe, presentadas por escrito. Hai 3 preguntas do Partido Popular e despois son as preguntas do BNG do Partido Socialista, cando queira. A primeira pregunta é a seguinte. O pasado 3 de febreiro deste ano, o Goberno Municipal anunciou que se iba a celebrar o campamento Tempo de Entroido os días 15 e 16 de febreiro, nunhas datas nas que imperaban as máximas restriccións motivadas polo COVID-19. Cantos nenos e nenas acudiron a dito campamento e cal foi o custo económico que supuso a súa celebración? Os datos que nos pasan dende o fin, neste caso, que xestiona este servizo, indícanos que foron 8 rapaces e o custe foron 264, o custe, digamos, de que prestou o servizo, 264 euros. 264 euros dos monitores. Dicir que tamén nos cercioramos, evidentemente, con Xunta de Galicia para poder celebrar esta actividade de conciliación, que ao final o que neste momento onde efectivamente imperaban máximas restriccións. Seguinte pregunta. Na relación de facturas X2020/14, incluídas no REC 1-2021, figuran, entre outras, as dúas seguintes. Con número de operación, unha factura de data do 14/12/2020 que ten como concepto obra bacheos varios en Outes. O seu valor é de 13.870,23 euros. Outra factura, esta de data do 30/11/2020, no seu concepto con reparacións, bacheos, pistas e camiños varios, e o seu valor é de 6.146,80 euros. Nos entendemos que son traballos necesarios e que no caso de non acometelos con medios propios, por suposto, hai que pagar as facturas derivadas dos mesmos. Pero, observando o estado das estradas municipais, vemos que segue habendo unha gran cantidade de cochancas nas mesmas, polo que as nosas preguntas son: en que lugares se fixeron estes bacheos? No segundo caso, na segunda factura, según que se consigna no concepto, parece que ademais dos bacheos realizáronse outras reparacións. Que tipos de reparacións foron esas e en que lugares se realizaron? E a terceira pregunta é en que datas comenzaron e remataron ambas actuacións. Moi ben, vai contestar a pregunta Tenente de Alcalde. Primeiro puntualizar que o número de operación da primeira factura polo que preguntan non é correcto, pero entendo que o que queren é saber sobre esa factura. A operación de bacheo con respecto á factura, a primeira que preguntan, o de 9.019, comezou e rematou no mes de xaneiro de 2020. As actuacións realizadas foron por varias parroquias: Baladares, nos lugares de Crespo, Sendón, Xendil, Vila do Monte, en Outes, na pista que vai de Mirás a Moledo, en Vista Alegre na pista que vai por detrás do Candil e na pista que vai á piscina dende o Areal. En Cando, nos lugares de Insua, Vilar de Cando, Corga, Villarvigo, Santourente, na parroquia de San Mourente, na zona do Valeixo, na pista que vai da escola hacia as Cabaniñas e na pista que sai de Quintela hacia a Cepa. E despois no Freixo un pequeno bacheo na zona do Porto dende as Caniñas, da Praia das Caniñas ata o Náutico, que ali suelen concentrarse bastante baixas. Do que se refire á segunda factura pelo que preguntan, 66 do 2020, os traballos realizáronse entre os meses de agosto e novembro, realizáronse dúas actuacións en Xendil, nunha pista da parcelaria, que, había unha pontella atascada, ou por cambiar os tubos. A primeira actuación foi desatascar a pontella, en canto se puido traballar, cambiáronse os tubos e adecentouse a esa zona da pista. Fixéronse varias reparacións en pistas da Carballa, en dúas pistas de Zahorra actuouse para adecentar o pavimento. Noutra pista asfaltada hai un tremo que xa teníamos coñecemento del facía un tempo,
realizouselle a drenaxe e reparouse e repúxose o aglomerado. Penso que dai ben o que poña reparacións, bacheos, creo que do bacheo van máis que nada por esa actuación. Inclúese tamén nesta factura o triturado de restos de poda e roza que se foron acumulando ao longo do ano nas inmediacións da pista que hai ali ao lado do pabellón do Colexio do Cruceiro. Penso que respondí a todas. Unha aclaración. A primeira factura, seguramente hai unha... Sí, nada, é que en lugar de ser 824 é 823. Vale. Perdón Perdón polo erro. De todas formas, estamos falando da mesma factura, de que ten un valor 13.870,23 euros, non? Sí. E tamén quería dizer que se fixo isto en xaneiro. Sí. Entón, creo recordar que estaría compatibilizándose con outra factura do ano pasado, que tamén trouxemos aquí en varias ocasións, que era similar a esta, de outra empresa, por valor de uns 16.000 euros aproximadamente, non? Bueno, entendo que é outra pregunta. Bueno, pois... Non sei se... Digo, se estamos facendo ao mesmo tempo estes labores con esos outros labores. Non é unha pregunta, é casi unha afirmación. Se foi en xaneiro, foi así. Sí, pasa que son cousas distintas. Claro, porque eran traballos diferentes. O contrato ese non eran bacheos. Isto foron exclusivamente bacheos. Exclusivamente bacheos. Bacheos con pichi, con asfalto, vamos. Sí. Vale, terceira pregunta. As bases que rixen a subvención concedida polo IDAE para acometer en parte o proxecto Mellora Enerxética dos Alumbrados Exteriores establecen que o contrato para a súa execución debería estar formalizado antes do 8 de 3 de 2021. Debido á falta de agilidade e a tardanza no inicio do proceso de licitación do citado proxecto, que se comenzou o 18 do 12, rematando o prazo de presentación das diferentes ofertas o 22 de xaneiro deste ano, e visto que deste xeito non lle quedaba tempo suficiente para adjudicar a actuación, según o decreto da Alcaldía de data 21 de 1 de 2021, referente a este expediente, o Goberno Municipal solicitoulle ao IDAE unha prórroga de 6 meses no prazo establecido para a formalización do contrato. E as outras preguntas son as seguintes. Primeiro, foi concedida por parte do IDAE a prórroga solicitada? E segundo, no caso de que non fora concedida, de que maneira comprometería a justificación da subvención a previsible falta de tempo, según o seu decreto, para adjudicar esta actuación? Bueno, a resposta é que a primeira pregunta xa casi responde todo, porque sí que foi concedido o 18 de febreiro, a semana pasada, esta prórroga, non? Por caso, bueno, nos evidentemente tamén traballamos con un segundo escenario que sería apurar o máximo posible, evidentemente, este proceso de licitación. No, digo que, por sorte, foi concedida, pero senón, pois, teríamos que apurar o máximo posible este proceso de licitación e de contratación, pero foi concedida. Bueno, non sei se tengo consideración a mellor, non? Agora veñen as preguntas do PNG. Constanos que a Casa do Concello podería contar con conexión de fibra óptica se quixera, mas o Goberno fixo unha portabilidade a Vodafone que lle impide contar con este servicio. Dende BNG creemos que é de vital importancia que a fibra óptica se estenda por todos os lugares do municipio, mas tamén é urxente que o edificio administrativo conte con unha conexión decente e modernizada que lle permita aos traballadores municipais agilizar os trámites de xestión e o seu traballo diario. Gustaríanos saber se a Casa do Concello conta xa ou ten prevista algunha modificación no seu servicio de rede para fibra óptica e, de ser negativa a resposta, por que non se fixo ou que plan se ten? Contesta. Sinto dicirles que les consta mal, porque non é certo que o Concello non conte con fibra óptica debido á portabilidade que se fixo a Vodafone. E agora explico-lles por que non ten fibra óptica. O Concello conta cunha rede proporcionada pola Xunta de Galicia
para que diversos programas informáticos, como incluídos na rede SAR, poidan funcionar. Dentro desta rede hai programas que son necesarios en servicios sociais, en intervención para a policía local e tal. Esta rede agora mesmo está operada por R, pero, según nos din o soporte técnico nestes temas que o proporciona a Deputación, parece ser que esta licitación que ten R agora mismo está próxima supoño que a rematar, está previsto que saia, falarnos dun próximo mes, non estamos seguros, de que saia a nova licitación. Nos consultamos co soporte técnico se a caixa de fibra que hai aquí no Concello podía xa conectarse coa operadora esta R, e dixemos que non é compatible, é que o que nos aconsellan é que esperemos a que saia a nova licitación, porque se supón que cos avances tecnolóxicos que houve dende que se fixera a licitación anterior van cambiar as condicións técnicas do servicio e que espérase que despois sí que xa sexa compatible. Por iso nos din que o máis conveniente que esperemos a esta próxima licitación. É o que estamos facendo. Vale, o sea, que o único que lo que nos fallaba a información era na operadora en sí. No, a ver, Sí, é Vodafone, o No, sea, é R en lugar de Vodafone. Bueno, da igual. Non dá igual, o sea. A ver, pero Non, non- fallamos a información porque aquí hai dúas redes. E a rede que sí que se portou, que é a Vodafone, Sí. é a rede de toda a telefonía, máis a rede wifi, por exemplo, que aí sí que esa xa está conectada a fibra. Porque só queremos decir para eso. Siguiente pregunta. Sí. Despois de fachendear na prensa de que o Concello defende as grañas de Valadares cando a inclusión no catálogo de unidades da Xunta foi feita por Petón de Lobo e a Asociación Cova Crea é unha plataforma deste Concello, tendo en conta que un parque eólico nese tipo de hábitats podería incumplir a Directiva Europea 92/43 da Comunidade Europea por ser hábitats prioritarios, como ben reflexa a alegación do Concello, ten o Concello pensado levar algún dos proxectos eólicos a un contencioso en caso de ser necesario? A resposta a esa pregunta é que iso será decidido cando chegue o momento. Bueno, Siguiente pregunta. todo sobre a marcha, todo libre debajo deste Concello. Fai agora un ano, esta corporación aprobou unha moción para a limpeza e posta en valor da marea, en específico dos terreos lindeiros en Espiñeiro, que estaban, e por desgracia, seguen a estar nunha situación de abandono total e cheos de lixo. Perigoso e contaminante. Por que non se procedeu aínda a actual limpeza? Cando teñen pensado facelo? Bueno, como xa contestei no pleno anterior, non sei se foi no anterior ou no... Non, foi varios. No último. Estamos agardando a que Costes de Galicia, tal como se comprometeu, nos confirme que se inclúe na súa planificación anual, na deste ano, pois esta actuación para facela conjuntamente, porque tamén, como xa dixemos, lle corresponde boa parte desa actuación a Costes de Galicia, que é titular dese terreno. E seguimos instándonos a que se faga dunha vez, non? É o que podo dicir. A retirada do lixo tamén, o sea, esperan vostedes que faga tamén Costes. Pois é o titular dese terreno e comprometeuse a incluílo, como lle digo, despois de reunións que tivemos. Unha cousa que se comprometa a incluir, pero outra cousa é que, bueno, pideuse que fixeran a retirada, non vai máis alá, do outro tipo de actuación que entendo que poderían necesitar autorización ou cosas, pero para retirar todo aquel lixo... No, que non é autorización, non me estou explicando, tampouco quero entrar nun debate, non é autorización. Costas é titular dese terreno onde hai eses
residuos, e, por tanto, Costas ten que ser o responsable, como mínimo, xa non só o responsable, de sacarlos. Porque o lixo que ten un titular, un propietario na súa finca, temos que sacar ele. Nós temos que sacar o que é en titularidade pública. Nosa, perdón. Pero, bueno, non é de... Igual me expliquei unha. Pero, bueno, vamos a tratar de que canto antes se fale. Porque a verdade é que sí, que tamén nos preocupa. Cal foi o custo total No pleno do mes de xaneiro, no pleno do mes de xaneiro, o noso grupo rogoulle que fixera públicas as alegacións presentadas polo Concello de Outes ante os proxectos dos parques eólicos de Marabouto e Banzo, e que lles fixera chegar aos distintos grupos desta corporación. Vostedes non cumpliron con nada disto. É máis, cando procedemos a intentar consultalas e nos decatamos de que non estaban feitas públicas, contactamos con vostede e indicounos que as solicitáramos por rexistro. A pregunta é: que valor ten para vostede o acordo en pleno? Que respeto lle merece esta corporación? Cantas veces temos que recordarle que todos somos representantes dos veciños, lle guste ou non lle guste? bueno, eu sobre isto simplemente dicir varias cousas, non? Un rogo non é un acordo plenario, primeira cuestión, vostedes non rogaron que ayudáramos aos grupos políticos, e de feito tanto é así que o portavoz do grupo socialista pideu esas alegacións por registro e foron enviadas, me parece, verdade, que pudo vostede analizar no seu momento. Por tanto, parece-nos como máis lógico que un grupo político solicite por registro, sin ningún tipo de problema, información ao Concello. Nada máis. E non llevará vostede como solicitude a acta do pleno? Na que aparece o robo? Non lle é o suficiente solicitude a usted? Penso que non, pero pues, bueno, tampouco non temos ningún problema. Seguinte pregunta. Cal foi o custo total para as arcas do noso Concello e traballos encomendados á asesoría xurídica no que respecta aos parques eólicos? Revisou vostede o traballo realizado pola mesma, leunas, cando menos, as alegacións, no que se refire ás alegacións presentadas polo Concello de Outes, Se a resposta é afirmativa, pode explicarnos como na alegación número 2, vulneración e contaminación, como ve, si temos as alegacións, pese que non as pedimos por registro. Gracias, compañero de Xoé. Podrías dar vostede ao alcalde. Sí, porque como nas pedimos por registro, igual non as ten. Estaba aí que día non pero bueno. Sí, non teñe ningún problema. Mata a pregunta. Non teñe ningún problema. Foi quen lle dixo que No, Por favor, remate vostede a pregunta. Vale, pode explicarnos como na alegación número 2, que referente á vulneración e contaminación acústica, pode aparecer que o parque Banzas 1 de Campolongos e Banzas 2 a 651 metros de Cabanamoura pode afectar, reza, dita alegación, pode afectar ao centro Adibismur. Bueno, vostede pregunta o custe da asesoría xurídica para as alegacións foron 4.210 euros, creo que xa o temos para aquí. 4.000, perdón? 210. E logo, pode haber, efectivamente, erros. Eu simplemente quero dicir unha cuestión en xeral, porque hai unha serie de preguntas sobre o tema das alegacións, porque é importante que conhezamos o método con que traballou o Concello e como os presentou. Nós, nos últimos meses, estivemos traballando coas plataformas, coas asociacións de veciños, para preparar conxuntamente as alegacións. De feito, a alegación que presentamos tanto a Marabouto como a Banzas foron as mesmas que presentaron as plataformas. Dou fe. Bueno, a vostede fe. Vale, quero con isto dicir que
Este foi o mecanismo de traballo, codo con codo, coas plataformas. Vale. Por tanto, espera un momento, que non rematei. Dito isto, pois sí, pode haber erros nas que na redacción de alguna das alegacións, e, bueno, pois, supongamos que acontece, Sí. como este. Sí, 4.200 euros, pagamos en asesoría xurídica por un cortapega, pero ten erros que acontece. Eso sí, son as alegacións que presenta o Concello de Outes ante os parques eólicos que van a inundar o noso Concello, que son un total atropelo. Non mire así para arriba. A ver, pero... Non faga expresións de... O que non pode dialogar, vostede interveña, agora chamar a orden, interveña, eu interveño, pero remate, vostede... pois apago. Eu interveño, pero vostede mostre un pouquiño de respeto. Cando menos nas maneiras, xa que non nos fai por escrito. Rematou vostede. Non. Vostede presenta unhas alegacións en nome do Concello de Outes para defender o Concello de Outes do que está sendo un atropelo e un saqueo por parte das eléctricas. E pagas o Concello de Outes, señor Manuel González, que non as paga vostede do seu bolsillo. E respóndame a segunda pregunta, non a salte por alto. Cal foron os traballos encomendados a dita asesoría? Segunda pregunta. Mire, Sí, dentro da pregunta iban dúas. Unha, cal era o custo, e outra, cal foron os traballos encomendados á asesoría xurídica. Pues, a elaboración de as alegacións, ou unha parte que se alegaron eles, e outra, que se elaboraron eles, e outra, as outras alegacións, elaborarse en base a outros informes do biólogo, de arqueólogos, etc. Seguinte pregunta. Non, seguinte pregunta. No, seguinte pregunta, sí. No. Bueno, hombre, pues si queres suspendemos o pleno, porque ahora vai usted a dirigir este pleno. Non se trata de dirigir este pleno, pero que A usted le parece normal que lle dé dereito a réplica, a usted le replique e ainda quere seguir replicando? A ver, non son cuestións... Non é unha cuestión, isto non é unha taberna, isto é un pleno. Eu dei. Eu teño moi claro que isto non é unha taberna. Perdone. Vou chamar a orden. Vou chamar a orden. Sí. Pero chama a orden por primeira vez. Vale. Déixeme aclarar. Non lle deixo aclarar sobre esta pregunta. Pero vamos a ver. Estou dicindo que aquí dirixo o pleno eu. Entende? E vostede tuvo dereito a réplica. E isto non se vai convertir nun partido de ping-pong. Xa está. E que é tan fácil como iso. Por favor, fala a seguinte pregunta. Pues fala, por favor, fala. Seguinte pregunta. Solo lle quero aclarar. Non é que se trate dun partido de ping-pong, pero temos un pleno unha vez ao mes. Creo que ten obriga, ou debería ter, a cando menos, de facer as aclaracións oportunas. Solo eso. Pero sabes o que eso tamén lle molesta. Sigamos. Con respecto a ditas alegacións, como pode aparecer o informe de un biólogo incluído nun proxecto sectorial e non nun proxecto de medio ambiental? Eu sinceramente non entendo esta pregunta. Non entendo porque non leo as alegacións. Así de claro. Pues pode ser por eso, pero eu Vai ser por eso. non a entendo. Como non a Claro, entendo, no meu direito a réplica, recordo a vostede que un proxecto sectorial ven a ser un proxecto de reorganización do territorio, co cal pouco ten que ver un proxecto dun biólogo dentro do mismo. Nos entendemos que ese proxecto tiña que ter chegado ás consellerías pertinentes antes que as alegacións que se presentan en prazo, para poder traballar con elsa adiante. Pero non, usted xogou a enredar aos veciños, a mentirles, e como se ve, nin se molestou, e como ben acaba de decirlo, e non ten honra, que por outra parte, nin sequera ten o disimulo en recoñecelo, non leu nin as alegacións. Vamos lá. Simplemente unha cuestión, non entendo a pregunta como está formulada. Non sabe, sí, claro. Bueno, faga a seguinte pregunta, por favor. Alegan ustedes, ante o Parque de Banzas, a afectación de mananciais e acuíferos subterráneos que poden pôr en peligro
o abastecemento de agua para varias aldeas e incluso regatos e ríos. Fixeron vostedes rexistro dos mesmos ante Aguas de Galicia, tal e como se comprometeron a petición deste grupo en pleno. Ben, en relación a esa moción que foi aprobada neste pleno para os registros dos mananciais, nós vémoslo moi complexo, moi pouco factible, posto que o que implicaría é unha serie de problemas legais para os veciños e entendemos que non é adecuado. Non, os problemas legais vamos ter agora. Agora se levantan os problemas legais. E de agua tamén. Sí, No que respecta á alegación número 4, análise medioambiental, vistas as alegacións, só nos cabe unha pregunta, porque demorou vostede a declaración de NIL na zona de San Paio, aínda cumplindo todos os requisitos de biodiversidade tal e como informa o propio biólogo. Señora Suárez, ainda que a vostede te pese moito, a declaración de NIL non a pode facer este humilde alcalde. Non a pode facer. Pero terá que tramitar. Perdón, estou falando eu, non me interrumpa. O que pode facer este alcalde, que foi o que se comprometeu, e comprometernos aquí, é a traballar co alcalde, o meu amigo Juan Blanco de Mazaricos, a tratar de desenvolver un estudio pertinente para declarar en esa zona, por outro lado, de interese, como é a do río San Paio. Que, ademais, como se lle trasladei no momento, non só co estudo, o traballo, a declaración que se aproba neste Concello é suficiente para a declaración de NIL, en calquer caso para a Xunta de Galicia, senón que é necesario a quiesencia de todos os propietarios da zona. Porque vostede pregunta estas cousas, vale? Pero debería saber vostede estas cuestiones. Sí. Eu estas cuestións seinas, é máis, xa se nos informou no pleno tamén todo. Tampouco podo replicar agora. Penso que xa replicou, perdón. Non repliquei. Replique, por favor. Sí, perdón. Estas cuestións xa nos informou no seu debido momento. Tamén nos dixo que tiña que empezar os trámites o Concello de Mazaricos porque eran terrenos colindantes e nos explicou todo eso. Nós sabemos que non é vostede quen pode declarar en NIL ou non en NIL. Non nos trate como se fóramos tontos ou alumnos das aulas que tiña antes. Pero sí, é responsabilidade súa comenzar os trámites. En canto ao meu amigo, ou seu amigo, Juan, podería aprender algo dele, só esa puntualización. O Gallao venera de outro por como era de Mazaricos. Sí, ojalá vostede se lle contaxera algo. Bueno, siguiente pregunta. Alegación número 7. Vulneración do patrimonio da Lei de Patrimonio. Fai referencia a que Outes está dotado dun valioso patrimonio histórico e arqueolóxico. Por que seguimos esperando, entón, a catalogación de dito patrimonio no Monte da Pena? Bueno, seguimos porque fai poucas semanas recibimos a autorización da Xunta de Galicia, de Patrimonio da Xunta de Galicia, que houve que tramitar, e agora está pendente que o arqueólogo que ten que facer eses traballos teña disponibilidade para poder facerlos. Se veremos claro. Alegación número 9. Fragmentación de parques. Fan vostedes referencia en dita alegación a línea de evacuación como nexo de unión, así o recollen na alegación, entre os parques de Lousame, Mazaricos, Negreira e Outes. Por que non informou vostede a veciñanza no seu debido tempo da utilidade desa línea? E máis, non sabemos se por descoñecemento ou por omisión, a nos constanos que veciños que viñeron a preguntar no seu momento para que era esa línea, vostede dixo que era unha línea de alta tensión da Rede Eléctrica Española. Vamos a ver. Esa línea de alta tensión, se non estou mal informado, foi declarada de utilidade pública por a Xunta de Galicia o 5 de xullo de 2019. Declarada de utilidade pública. Sí, os parques tamén. No,
Despois, bueno, é igual, non vamos entrar. Ves o que descoñezo que significa declarar a utilidade pública. Entón, bueno, pois, unha cousa que está un proxecto declarado de utilidade pública, bueno, pois, o 5 de xullo de 2019, un mes despois ou uns días despois de chegar no noso goberno. Bueno, pois, que quere que lle diga? A partir de aí, algo que está declarado de utilidade pública, pouco podemos facer. Vale, ese punto non podría recriminar, acaban de chegar ustedes ao goberno, pero o que non pode vostede é dicirle aos veciños que ten descoñecemento e deixar de preocuparse e interesarse de cal vai ser a utilidade real desa línea. E que a mí que me diga que os parques non son declarados de utilidade pública, perdone, sí, esa é pola razón pola que poden expropiar. No, a ver, o que estou dicindo que os parques ainda non foron declarados de utilidade pública. E por iso hai unha posibilidade de alegar e de que cambien. Pero eso xa está. Vale. No que respecto aos anexos, chámanos a atención de que aparecen a solicitude ante o Rexistro de Aguas de Galicia dos mananciais de Vila do Monte e Lestai. Esos que di vostede que iba a ser moi complicado e que podía meter en problemas legais os veciños. Pois ben, os veciños fixeron, por lo que se ve. Non deben de ter tanto problema legal. Sigo. Os mananciais de Vila do Monte e Lestai, por parte de dous particulares. No caso do veciño de Vila do Monte, descoñecemos se vostede foi autorizado, pero no caso do veciño de Lestai, nin foi autorizado a utilizar ese rexistro, nin tampouco a facer públicos os seus datos persoais, tal e como aparecen nos anexos das alegacións. É vostede consciente de que no seu afán de justificar e querer enganar a todos os veciños afectados con un cortapega, que é o que en realidade consiste nestas alegacións, pese a que vostede di que lle encargou o traballo en asesoría e non tivo a ver nin siquiera lelas nin supervisalas? Pode estar vostede é consciente de que pode estar vostede incurrindo nun grave delito de administrativo e ante a Lei de Protección de Datos? Ata onde está disposto a seguir con engano no que respecta aos parques eólicos de Outes? Bueno, simplemente nesta pregunta reiterar o que dixen ao principio. Nos traballamos para elaborar estas alegacións codo con codo coas plataformas. Nos achegamos a información, estudou a información ou o traballo que fixo o ente xurídico, o que fixo o biólogo, o que fixo o arqueólogo, e os vecinos tamén, evidentemente, trasladaron a súa información, a súa documentación, entre eles, esa que vostede fa referencia. Por tanto, na medida en que nos presentamos, porque así decidimos as mesmas alegacións que as plataformas, consideramos que non debería ter problema, en calquer caso non tivemos ninguna queixa sobre esta cuestión por un momento, por mesmo. ¿Pero todo vostedes? Sí. Vale. Agora temos as preguntas do Partido Socialista. Non vou cambiar moito o tema, pero bueno, Parece que non. visto e oído xa algunhas das cuestións, estimado señor González. Pero, perdón. Dígame. No, perdón, desculpe. Estimado señor González, unha vez presentadas as alegacións por parte do Concello con respecto aos parques eólicos de Maragoito Anzas, quero chamar a súa atención, que non chamarlle a atención, sobre unhas cuantas cousas que a mí, despois de lelas, me parecen de alguna maneira inadecuadas. Acabo de ir de escoltar a vostede dicindo que traballamos codo con codo coas plataformas e por eso as alegacións, eu iba a falar de plagio, pero neste caso, segundo usted, de mutuo acordo. Entonces,
digamos que o que entro eu, xa que vostedes pois traballaron de muito acordo, non entro nin se é moito ou se é pouco os 4.000 e pico de euros que lle pagou a asesoría vostede. Pero creo que o 50% debería haberlo aboado vostede ás distintas plataformas e as asociacións de veciños que lle fixeron o traballo que vostede e a súa asesoría presentaron como alegación de conocido. Por outra parte, volve-me chamar a atención que dita asesoría a mediados de agosto dixera que a súa labor con respecto aos veciños rematara que xa deran as 3 charlas e que xa asesoraran convenientemente a que nos solicitou. Digo eu que se segundo vostede non se podía reclamar ou presentar alegacións mentras non salira publicado no DOCA, non sei se se acorda da escopeta do ano pasado. Digo eu, onde estaba a asesoría no mes de novembro e decembro para axudar aos veciños a presentar as súas alegacións? Esa é a pregunta número 1. A pregunta non, esta é a pregunta, non? Efectivamente, o grosso do servizo rematou antes, ou foi ao longo de varios meses de asesoría, pero en calquera caso, nós seguimos asesorándonos con esta xente, con este gabinete xurídico, durante estes últimos meses. E calquera veciño que viñera aquí, pois non teria ningún problema en que nós fixéramos tamén ese trámite de intermediación. En calquer caso, vou dicir, no momento en que sale a información pública destes proxectos, nós pusemos a disposición das plataformas, os interlocutores dos veciños, presentáronse cerca de 200 alegacións. Só aquí neste concello tivemos un traballador do concello a tempo completo durante 2 meses, casi, traballando coas representantes das asociacións e cando tínhamos unha dúbida en términos de cuestión de arqueoloxía, preguntámosle ao arqueólogo, cando tínhamos unha dúbida en relación con temas de biología ao biólogo, etc. Por tanto, bueno, non sei, non lle vemos problema. No, ningún. Por favor, siga, por favor. Eu podo me equivocar, eu son moi humano, é que se as alegacións había que facelas en novembro, en decembro, era cabo a asesoría debía estar aí ao lado do vecino. Estaba ao lado do concello, supoño que con eso xa non sei. Imos por outro detalle que me chama a atención. Este ten que ver co que acaba de dicir vostede, que se había algún problema con o biólogo, pois preguntaba ao biólogo. É que, independientemente que no Parque Eólico de Maragouto presenta un estudio ou un alegato moi ben feito, sin dúbida, e por número de colexiado, presenta, segundo el, segundo o título, proposta técnica de alegacións ao proxecto sectorial Parque Eólico Maragouto. Eu creo, volvo a dicir, nunha opinión personal, eu pouco entendo, que sin dúbida, como biólogo, debería facer o estudio ou proposta de alegación o estudio de impacto ambiental do parque. Pero eu estou troncado, xa lle digo. Pero, donde non vai ter razón é na súa exposición no Parque Eólico de Banzas, o biólogo refiere, porque o seu nome non aparece por ningún lado. Non sei se realmente fixo algo para este parque ou non, ainda que na factura presentada ao Concello si consta como asesoramento sobre o impacto ambiental dos parques eólicos de Maragouto e Banzas. O que si aparece nas alegacións do Parque Eólico de Banzas é un estudio ben feito e pormenorizado dos muíños, que non sei se realmente traballou vostede codo a codo, supoño que o saberá. Pero non sei se sabe vostede de onde saiu dito estudio e se terá o consentimento do dono para publicar. Pero, bueno, outra das cousas que me chamou a atención, ademais esta alegroume moito, na súa alegación do Parque Eólico de Banzas, é a
que traigo aquí no concello, se queren, enseño despois. Pero di, e leo textualmente, ao respecto tense advertido a ausencia dun riguroso estudo acústico. Neste caso faise referencia ao decreto 106/2015, decreto 1300 no referente á zona acústica, obxectivos de calidade e emisións acústicas. Créame que cando li isto deu-me a memoria unha veciña que temos na rúa Poetañón. E dixen, botei má lir, digo, desde logo, mire, sabe por que acordei dela? Porque, se non le entra a vostede, vou recordar eu agora. O riguroso estudio acústico feito polo Concello, coa súa lei persoal, porque o malo era o PSOE, que lle chamou a atención ao noso arquitecto, ou o arquitecto do Concello. Isto non está na pregunta. Créame que lendo isto, perdón, o riguroso estudio acústico feito polo Concello, coa súa lei personal, non foi cun equipo que pudese medir digitalmente ou analóxicamente o ruido que falábamos naquele momento, ni mal. Foi medido a orella. E nós pedimos un estudio riguroso acústico. Para o resto, pero para os veciños. Pois así é como nos gusta pedir a nós. Como nos gusta pedir, tamén debemos de dar, teño en conta. E por último, dicirte que tamén me chocou que nas alegacións presentadas polo Concello existen dúas diferencias na súa presentación. No polígono do Maragouto aparece como asunto alegacións do Concello de Outes ao proxecto sectorial de incidencia supramunicipal do proxecto do Parque Eólico Maragouto e no de Danzas aparece asunto alegacións a trámite de información pública. A miña pregunta, ante a miña ignorancia, é por que cal é a razón destas diferencias no tipo. Por que non máis? Dicía Deng Xiaoping, creo que foi un dos reformistas da China popular, que máis dá que o gato sea branco, que sea negro, importante que cascarra, que pesto os ratos. Pois isto é igual. Tanto dá como sabemos o titular, o nome, o título das alegacións. O importante son as alegacións. Pois esa é a miña resposta. A ver, Creo que é Xiaoping. como contrarréplica, créame que, eu non teño nada en contra de como lle chamamos. Chamame a atención que unha poña dunha maneira e outra outra. Non sei por onde, se a asesoría fixera ben o seu traballo, supoño que xa faría algo así igual, igual. Ao mellor non fixo a asesoría. Bueno, moi ben. Rematou vostede? Chicos, salpi. A ver se dicen mal, al final non é ese. Preguntas orais. Non temos... Ten vostede a parada, sí? Moi ben. Pois temos 4 preguntas que íamos a facer ao Goberno. A primeira é que fai unhas semanas podemos ver como os valos de cerramento dos contenedores de lixo instalados fai poucos meses na estrada C-196 ao seu paso por Ponte Nafonso foron retirados. Queremos saber cal foi o motivo polo que se retiraron e se van a ser instalados de novo e cando. A segunda pregunta é esta. Na relación de facturas X2020/14 que forman parte do REC 121 hai unha por valor de 1.452 euros referente á Asociación Balandro Joaquín Vieta do 12 do 2001. Incluso conceptos se consigna publicidade e propaganda de eventos varios. Como non nos quedou de todo claro o que vostede explicou na comisión informativa, preguntamos de novo ao Goberno Municipal a que se refire concretamente o concepto que se consigna nesta factura. A terceira pregunta é:
Rematando o primeiro semestre do ano 2019, o Concello firmou un convenio con Sogama polo que esta faría un desconto do 10% no canon de tratamento de residuos, sempre cando o Goberno Municipal lle fixese tamén aos veciños no recibo do lixo. Pois ben, para modificar a ordenanza correspondente que permitía reducir o importe dos recibos, este goberno tardou dende mediados do ano 19 ata o pasado 15 de febreiro do 2021, que foi cando se publicou no Boletín Oficial da provincia a aprobación definitiva da modificación da ordenanza fiscal antedita. De seguir adheridos ao convenio firmado con Sogama, entendemos que esta entidade aplicaría o desconto nas súas facturas. Porén, o Concello non estivo en condicións de justificar a rebaixa feita aos veciños ata a aprobación da ordenanza. Preguntamos, de ser así, houve que devolver a Sogama algún importe descontado nestas mensualidades intermedias? E, se iso foi así, que cantidade se devolver ou se ten que devolver ainda? A cuarta pregunta, fago agora. O pasado día 5 de febreiro do ano que estamos do 2021, o noso grupo municipal doulle rexistro de entrada a un escrito dirixido ao Goberno Municipal no que se lle pedía que nos deran información sobre a estructura dos futuros orzamentos municipais para o ano 2021 máis polo miúdo do que se tratou na única reunión de portavoces celebrada ao respecto. Ademais, o Grupo Popular propoñíalle ao Goberno a inclusión no próximo orzamento dunha partida específica con asignación orzamentaria directa suficiente e vinculada a un plan concreto, destinada á execución dun plan de arranxo e adensamento de camiños forestais e agrícolas nas distintas parroquias. Plan que, ademais de paliar as dificultades de acceso aos predios, pois particularmente no caso dos camiños forestais, evitaría en moitas ocasións e en gran medida problemas de anegamentos motivados polas escorrentías sin control das aguas pluviais que baixan dos montes. O noso grupo xa lle reclamou en varias ocasións a solución destes casos a través de mocións ou rogos ao pleno municipal. Cabe destacar a significativa coincidencia de que uns días despois da nosa proposición publicitara vostede nos medios de comunicación que o Goberno tivera a iniciativa dun plan similar e que lle iba a propoñer á Corporación a súa execución financiando cos remanentes de tesorería. As nosas preguntas son, primeiro, vai atender o Goberno a nosa proposta de incluir unha partida no futuro orzamento para atender o plan que describimos? Segundo, vai atender o Goberno a nosa petición de nos achegar información máis polo miúdo da estrutura dos próximos orzamentos? E terceiro, vai a seguir o Goberno relacionándose coa oposición a través de notas de prensa e anuncios de carácter publicitario nos medios de comunicación e redes sociais, tal e como fixo nesta ocasión, pois ante unha proposición feita polo noso grupo utilizando o rexistro de entrada do Concello como conduto que creemos reglamentario e institucional, vostedes maniféstanse a través dos medios de comunicación. Estas son as nosas preguntas. Moi ben, serán respostadas no seguinte pleno. O Veneral ten alguma pregunta para o Orán? Non. Partido Socialista. No, meto por rexistro convenientemente. Moi ben. Rogos para este pleno, o Partido Popular? Sí, eu teño tres rogos. O primeiro deles é relacionado co recorrente rogo que vimos facendo pleno placas pleno dende hai 7 meses. Esta é a 7ª ocasión na que o facemos. Se me ten que atender o que vou dicir. Xa sei que puxeron algunhas das señais das que falábamos pois en esas reiteradas ocasións, pero o certo é que estuve vendo que algunhas delas non as puxeron. Precisamente na área de Tins non puxeron unha que é que debería estar instalada no cruce que vai dentro Conchido, no primeiro cruce que hai dentro Conchido ata Sernón, que é precisamente o cruce que ten
casi máis tráfico, é o que ten menos visibilidade cando está o millo plantado e crecido. E tampouco vi que estuvera posta a que vai na pista que desemboca dende a Agra de Fontenlos no areal. Por lo tanto, celebramos moito que puxeran outras 3 ou 4 señais, creo que 3, pero lamentamos, primeiro, que tuveramos que repetir durante 7 veces seguidas, durante 7 meses seguidos, a mesma petición para que o fixeran, e agora o noso rogo é que non sei se van a poñer estas outras que faltan, e se non o van a facer, rogarlle que o fagan de novo. O segundo rogo é que, según unha moción presentada polo noso grupo no pleno do mes de novembro, acordouse tomar de inmediato as medidas necesarias para limpar e adecentar as reiras e a plataforma da pista que une Entís con Fontenlos. Xa pasaron 3 meses desde aquela, e a pesar de que lo volvemos a recordar no pasado pleno, o goberno municipal non fixo nada ao respecto e o estado da estrada vai a peor. Por eso, unha vez máis, lle rogamos que actúen e que fagan o preciso para paliar esta situación, e a ser posible que non o teñamos que facer 7 veces como as consabidas señais. O terceiro rogo é que sabemos do descontento de varios veciños de Rión de Arriba pola falta de solución do goberno ante o problema de anegamentos que sufren no entorno das súas vivendas e incluso, en algunhas ocasións, nas mesmas vivendas, debido a escorrentías sin control da auga que baixa polo monte cando hai fortes chuvias, e non tan fortes tamén en ocasións. Esta preocupación xa lla fixemos chegar anteriormente a vostedes en diferentes plenos, pero, desgraciadamente, non solucionaron o problema e vémonos na obriga de volver a rogarlle que tomen as medidas necesarias para solventar esta situación que están a sufrir eses veciños e que sabemos que teñen coñecemento dela por, precisamente, as visitas destes veciños ao Concello a explicarlo. Moitas gracias. Gracias. Venega. Voulle dar, creo que unha boa noticia, señora Beatriz. Igual non ten que rogar 7 veces este último. Fai un ano trouxemos o rogo para que se arranxara o problema de agua que baixaba polo monte de Belión hasta asolgar parcialmente algunha das casas. No seu momento procederese correctamente, mas por desgracia este ano volve a acontecer o mesmo. Rogamos que actúen coa maior urxencia posible para solventar esta situación. Igual así existindo varios. Se acordou? Xa. No paseo fluvial do río Tins, xusto na entrada da marxa esquerda do areal, hai unha pedra de grandes dimensións a modo de, entendemos que de volargo para que non accedan os coches, non? A zona verde, entendemos que é. Pero esta pedra, creemos que ten dimensións, ou parecenos que ten dimensións demasiado grandes e ocupa prácticamente o ancho total do cementado que constitui unha barreira arquitectónica insalvable para unha cadeira de roda. Rogamos que se retire esta pedra de ser necesario se instale un volardo acorde á normativa. Sí. Xa saíron as bases para as asuras da Deputación con o objetivo de limpar as praes. Rogamos que se teñan en conta tamén os areais de Broña, Sarnela e Xiabo para a súa solitude. Rogamos un arranxo urxente para a estrada dende o Rodeiro a San Lourenzo, xa ia ser no 2020 esta, xa ia ser arranxada no 2020. Segue igual, as fochancas cada vez son máis grandes, co peligro que conleva para o tránsito. A súa situación a día de hoxe non fixo máis que empeorar, obviamente. Así que rogamos que actúen con urxencia sobre ela. Rogamos que presenten un proxecto de senda peonil dende San Lourenzo hasta San Paio, tal que non sei que diremos en plenos anteriores tamén. Íbanos a estudiar, iso.
A pista polideportiva de San Lourenzo está abandonada por completo e atópase nun estado inservible. Fai máis de un ano, cando foron vostedes por aquelas famosas reunións parroquiais, xa lle fixeron chegar os vecinos. Non tomaron recado, ou non sabemos se perderon a libreta, como lle dixemos ás veces. Rogamos con urxencia que fagan unha sustitución ou unha retirada da alambrada da pista polo peligro que conleva para os rapaces que xogan na mesma. A súa vez, que fagan unha reposición das canastas, das portarías e que doten dun parque infantil, polo menos de algún elemento, xa que en San Lourenzo carecen de ningún. Hai case 2 anos colocáronse os primeiros peches de contenedores de lixo no concello. Rogamos que se proceda a anclar os contenedores de lixo que están tamén na carretera de San Lourenzo, polo peligro que supoñen para o tráfico. Rogamos que se instale un contenedor orgánico en San Lourenzo tamén na entrada do Aro. Tamén lles foi solicitado polos veciños xa naquelas reunións parroquiais. Rogamos que o Concello presione as empresas que están a desplegar a fibra óptica para conectar os lugares e parroquias con peor conexión no noso Concello, como son San Lourenzo, Valadares, Lestaio, Terelle, Lantarou, Outes, Cuns, Pumar, Carleo, de Abaixo, Insua, Banzas, seguro que nos queda algún máis. Por certo, con respecto a isto, podo facer un apunte? Se un robo, sí. Mas que un robo é unha percepción. Nin o Pumar, nin Carleo de Abaixo aparecen no mapa de despliegue da fibra. Supoñemos que é un erro da empresa, pero bueno, que o teñan en conta para cando se faga. Rogamos un arranxo urxente na pista de Mastuntán e canalizacións de sonamento na mesma. Rogamos que se aumente a frecuencia con que se limpa a fosa séptica de San Lourenzo mentras non se instala unha instalación máis axeitada. Rogamos que estuden o estado estructural da ponte entre San Lourenzo e Santo Ourense, algo que tamén xa iban a facer no 2020, daquela informarnos de que os pilares da ponte estaban moi afectados polas riadas, pois non queremos saber como deben estar agora. Fai pouco estivose acometendo o arranxo da Edar de Cando, mas seguen sen conectar moitos veciños da propia aldea, como casi todos os da canteira, que verten ao regato de Filgueiro, todos os de Cancelo, Bocadroña e Alcorga, que o fan directamente ao río Donas, Carballido, Filgueiro, Vilar, Loureiro e Pumar, tamén o fan ao regato de Filgueiro, co agravante de que no Pumar está en construción un hotel que a día de hoxe non sabemos como van solucionar o saneamento nese lugar. Así como tampouco os accesos que, según nos traslada os veciños, non son suficientes os orzamentos que vostede presentou neste pleno, para pavimentado o acceso ao hotel. Entón, terá que revisar os orzamentos, entendo eu. En canto ao arranxo da parada de Cando de Abaixo, rogamos que deixen de tomar o pelo aos veciños directamente. E se deciden actuar, fágano ben. Continúa o mesmo problema. Non desviaron as augas do acceso ao autobús da parada e só era cuestión dunha reixa de maior tamaño. Só eso. E fíxoselles chegar
pero parece que tampouco non, teñen dificultade para escoitar o que se lles apunta, o único afán de axudar, por outra parte, pero bueno, non sei que problema teñen vostedes en que se participen. Rogamos que estuden ampliar o vial da Costa da Crela, en Cando, tamén conocido como das Pilitreiras, e a iluminación do mesmo, cando menos desde a primeira casa ata a parada, posto que son varios os rapaces que a usan a diario todos para acudir á dita parada e van con linternas. Tamén é un vial moi frecuentado pola veciñanza e continúa a ser, aínda a día de hoxe, pese a que foi incluído no núcleo de expansión no Pesondo do 2012, sigue a ser un vial co mesmo tamaño que tiña cando era de uso agrario. Por este vial, que ten un tráfico importante e incluso pesado, non carece de arcéns e tampouco de iluminación. Rogamos que actúen con urxencia sobre el. Rogamos que repoñan as sinais dos lugares do Loureiro e o Pumar. Xa lle trouxemos tamén varias veces a algún pleno e fixemos coñecer que foran no seu día tiradas por un tractor no desbroce. O propietario do Pazo aproveitou para poñer a sinal do Pazo e desapareceron as sinales dos lugares. Ainda estamos esperando a que a repoñan un ano despois. E tamén é necesario aumentar a frecuencia de recollida do lixo, tal como lle fixeron chegar aos veciños tamén, no Pazo, por mor dos residuos que xenera o hotel e o restaurante. O cruceiro de Cando de Abaixo, este outro robo, é o chamado cruceiro da Igrexa ou das Cruces, pois aproveitan a chamada a patrimonio e devolvenlle ao primeiro a súa dignidade, a mesa funeraria leva anos tirada no chan, e ao segundo a súa imaxe, como ben recordamos no pleno anterior, porque leva meses metida nun capacho que o que non sabemos é se a estas alturas teñen localizado o capacho. Rogamos que procedan para avanzar estas situacións e co sinalamento dos demais elementos patrimoniais que se atopan na contorna, que sería un bo xeito de conservalos e promocionalos. Rogamos que solucionen de maneira urxente as aguas pluviais que anegan a parte de Cando de Abaixo, a nada que chova, non só impedindo a saída das propias casas dos veciños, senón inclusive dificultando os repartos e servicios básicos cotiáns. Así como resulta un verdadeiro perigo transitar por elas para a seguranza dos veciños, para a seguranza física, porque xa foron varios os veciños que caeron naquelas pistas. Tamén se lle fixo chegar por parte dos veciños e por parte deste grupo tamén varias veces. Rogamos que actúen na pista da concentración que leva a depuradora de Cando, sobre a que estiveron facendo obras, xa estaba en mal estado e agora pois empeorou. Na pista que vai desde a canteira ao Couto, onde suxerimos que poden aproveitar para conectar o saneamento ao único veciño, que é unha obra de nova construcción, o único veciño que queda sen conectar. No lugar de Vilar, a pista que leva a ponte colgante do Tambre está na súa parte final impracticable, sendo un vial moi usado para paseo, deporte, bicicletas ou como rutas varias.
nas pistas interiores da Toseira e Villarrico e actúe ca súa limpeza e desbroce. Limpeza nas pistas interiores tamén de Cuns e canalicen as aguas pluviais tamén nas pistas interiores de Cuns. E aquí, en Cuns, en este lugar, urxe o arranxo da pista conocida como a pista dos Cobos. Por as riadas está desfeita. E a vez arranxen tamén en cando a pavimentación. Isto sería unha pavimentación da pista que vai dende o cruce do Couto de Abaixo hasta a conocida como Casa da Niña. Rogamos que limpen e arranxen a contorna do local social da ponte, así como mellorar o seu acceso e saída. Na contorna do Club de Tasamar, igual. Dos interiores, xa mellor non falamos, viñeron 3 veces a pleno. Tamén teñen que acondicionar a contorna do local social de Cuns. E rogamos, por último, que estudien o arranxo da depuradora de Cuns que verte directamente ao río Donas, porque se arranxamos a de Cando e un pouco máis arriba está vertendo a de Cuns, e logo lle sumamos que temos a mitad dos veciños de Cando sin conectar, pois pouco fixamos. Nada máis, gracias. Moi ben. Bueno, visto que teñen vostede choro hasta as próximas eleccións, os robos feitos polo Bloque Nacionalista Galego, eu vou facer un solo e sei que non van cumprir. Mire, vou a facer un novo que sei que van facer rápido, ou ainda que non o fagan, polo menos podo quedar convencido de que o fixeron. E, visto o caso que lle fan vostedes aos robos, que non é moito, por iso me extraña que o BNG trouxera tanto robo, voulle rogar a vostedes que escoiten algo máis, e isto que fagan ou non o fagan, eu sei que se actou, só teño feito. O robo. Si, complacido ademais. Vale. Xa me escoito. Vale. Pois, con este robo acústico, rematamos esta sesión plenaria.